Hola, boas tardes a todos e a todas. Vamos a dar comezo a este pleno. O primeiro da tarde do día vai ser unha declaración institucional que nos vai chegar a Plataforma da Defensa da Sanidade Pública de Moaña, a Asociación da Voz da Sanidade de Cangas, que di así: a atención primaria sofre desde hai anos un proceso de deterioro e abandono debido ás políticas de axustes e privatizacións da Xunta de Galicia. Por esta razón, a Voz da Sanidade de Cangas solicita a declaración institucional da Corporación do Concello de Cangas de apoio á andaina manifestación que terá lugar o domingo, día 13 de febreiro, con saída ás 11 da mañá do Centro de Saúde de Cangas, baixo o lema "Salvemos a atención primaria". Vamos dar paso ao primer punto da orde do día. Sí, turno de palabra. É unha declaración institucional coa cal supoño que terán que contar coa intención dos distintos partidos. Con nós, a pesar do que se diga no seu escrito, e como ven sendo habitual, non se conta, polo tanto, que digan que tuveron unha xuntanza con partidos, con sindicatos, bueno, me parece moi ben que teñan con quen teñan, co Partido Popular non a tiveron, e ademais hai un punto logo que vamos a debatir, polo tanto, nós non estamos de acordo en apoiar esta declaración institucional. Correcto, señor Sotelo. Alguén máis quere facer? Nada máis? Ben. Procedemos, entón, á aprobación da acta da sesión anterior realizada o día 23 de decembro de 2021. Alguén quere aportar algo? Sí, boa tarde. No 23 de decembro eu estuve ausente no pleno, entonces quero excusar a miña ausencia, tiña unha cita a unha proba médica, os meus compañeiros olvidáronse de excusarme, entonces deciros que, bueno, que non me impero por unha cita médica, non por outra cousa. Vale, gracias. Ben, aclarado. Algo máis? Sí. Eu tampouco estive en ese día por motivos familiares, non sei se meus compañeros dixeron algo ou non, pero, bueno, quería aclararlo. Alguén? No, procedemos á votación da acta. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada a acta por unanimidade. Vamos a proceder á toma de posesión. Vistas as credenciais pola Xunta Electoral Central, vamos a designar como no Concello de Cangas como concelleiro do Partido Popular a Óscar Manuel García Juncal, o cal facemos subir o adrio para prestar xuramento. Boas tardes. Xuro ou prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concelleiro de Cangas, con lealdade ao Rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Gracias. Se pode ocupar. Ben. Pasamos ao expediente 2468, que é proposta da Concellería de Servicios, Enerxía, Turismo e Cultura sobre a designación do Auditorio Municipal, Xosé Manuel Pazos Varela. Le dou a palabra a Aurora Prieto. Vale, boa noite outra vez. Na primaveira do pasado ano, o Concello de Cangas recibiu 26 solicitudes de distintas entidades culturais e sociais que pedían que o Concello de Cangas designase o Auditorio Municipal co seguinte nome: Auditorio Municipal de Cangas Xosé Manuel Pazos Varela. O Concello de Cangas, como non podía ser de outro xeito, deu resposta á petición da cidadanía cumprindo rigurosamente o recollido no Regulamento Municipal de Honores e Distincións do Concello de Cangas, é dicir, incoando o oportuno expediente e nomeando instructor e secretario do mesmo, se redactou unha memoria de méritos de Xosé Manuel Pazos Varela que justifica a petición e, seguindo o procedemento, esta memoria estivo en exposición pública como manda o regulamento sen que se presentase en contra ningún recurso ou reclamación
E, por último, este proceso debe rematar coa aprobación en pleno. Neste mes de xaneiro cumple un ano do pasamento de Xosé Manuel Pazos Varela, tempo suficiente para poder valorar desde a distancia a vida e a obra dunha persoa que, como mostra a memoria redactada e recollida no expediente, entregou a súa vida ao servicio público no ensino, na política e na cultura, mestre, político e teatreiro, como el lle gustaba definirse. Xosé Manuel Pazos Varela sempre pelexou pola cultura e polo Auditorio de Cangas, xa antes de que existira. Lembremos que foi un dos principales impulsores e organizadores do movemento reivindicativo popular que agrupaba os colectivos culturais e sociales que reclamaban o auditorio para Cangas. En lembranza desta loita popular a prol dun auditorio para Cangas, unha obra artística do creador Manuel Pizcueta, que embeleza o vestíbulo do Auditorio Municipal, ten ao seu pé o seguinte texto de Xosé Manuel Pazos Varela: o Auditorio Municipal de Cangas érguese sobre o solar e os cementos dunha fermosa e solidaria obra de reivindicación colectiva, esforzo común nesta obra de Manuel Pizcueta, creada para aquela longa e frutífera campaña Cangas polo Auditorio, proposta que, unha vez finalizado o prazo de exposición pública sen que se presentase en contra ningún recurso ou reclamación, o Concello de Cangas adopte o seguinte acordo: designar o Auditorio Municipal de Cangas co seguinte nome: Auditorio Municipal de Cangas Xosé Manuel Pazos Varela. Por o momento, nada máis. Aperturamos turno de palabra. Avante? No. BNG? No. PSOE? No. Partido Popular? Boas noites a todas e a todos. Bueno, sin ninguna intención, lóxicamente, menos valorar e recoñecendo que a trayectoria artística profesional de Xosé Manuel Pazos é merecedora deses e outros recoñecementos, dentro do Partido Popular de Cangas consideramos que por nome a edificios de persoas físicas, a inmobles tan significativos como pode ser o auditorio, non nos parece del todo adecuado, ou máis adecuado, e non temos unha posición en base a preguntas seguinte. Ademais de Xosé Manuel Pazos, que volvo a repetir, pode ser merecedor dese recoñecemento, poden existir outras persoas que sexan tamén merecedoras dese recoñecemento e que non van a ter ese recoñecemento como tal. Polo que pensamos que debemos manter a coherencia coa aprobación inicial desta proposta e non vamos a entrar en votación. Como xa dixemos no pleno da aprobación inicial, existe un patrimonio cultural inmaterial neste municipio que, como pode ser, entre outras, a Semana de Teatro Cómico Festivo, que si puderaselle poñer o nome de Xosé Manuel Pazos non sería para nada ningún desprestixio en comparación ao recoñecemento que se trae hoxe aquí para o seu bagaxe cultural e profesional. Nada máis. Turno de palabra para Aurora Prieto. Dar as gracias aos colectivos que tomaron a iniciativa e aos grupos que apoyen este, para nós, merecido nomeamento do auditorio, porque en tanto esta persona pelexou no seu momento. Nada máis, gracias. Aperturo novo turno ou procedemos á votación? Bueno, pois procedemos á votación do punto do día. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobado o punto primeiro do día. Procedemos ao punto 3 do día, co expediente 331/2020, proposta da Alcaldía sobre o nomeamento do Parque Infantil da Alameda do Sinal, pediatra Pereiro Francés. Recibidas propostas de diferentes colectivos sociais e veciñanza pedindo nel que se nomee o Parque Infantil da Alameda do Sinal Pediatra Pereiro Francés, hoxe promovemos o inicio dese expediente e para elo e para que defenda esa proposta temos aquí a Cecilio Fonseca, que é o que subirá a noso adrio para defender esa proposta.
Bueno, en primeiro lugar, decir que a nosa comisión síntese moi contenta de que Xosé Manuel Pazos, o Auditorio de Cangas, leva o nome de Xosé Manuel Pazos. En segundo lugar, agradecerlles a todos vostedes que me den a posibilidade de intervir neste pleno para falar de Pepe Pereiro. Glosar a personalidade de Pepe Pereiro, polo rico que é, levaríanos a falar de múltiples dimensións que caracterizan unha persona moi especial. O seu relato biográfico non podemos facelo moi extenso porque o contexto, o tempo e o lugar non o permiten, pero tampouco queremos que sea tan breve que oculta a personalidade de un personaxe tan especial na historia de Cangas, sobre os que vostedes teñen que tomar unha decisión. Limitarémonos a 3 dimensións: a dimensión profesional, que é máis coñecida, a dimensión cultural e a dimensión humana. Quixemos achegarnos a súa personalidade recorrendo a quen mellor coñeceu como son os seus compañeiros sanitarios e os cidadáns e cidadáns de Cangas cos que conviviu moitos anos. Eran moitos os que querían participar, pero por problemas de tempo só podemos facelo con algúns deles. Son testemunhos reais de xente que ten nome e apelidos e saben do que falan. Son eles, pois, os que poñen voz a este escrito. Da súa dimensión profesional podemos dicir que Pepe sempre se creeu un afortunado porque pensaba que tiña a profesión máis bonita do mundo. Movíase na órbita de que cando alguén perde a saúde, perde o que máis quere e ve no médico sempre unha porta de esperanza. Comenzarei por citar algún dos seus compañeiros do que decían de Pepe. Enfermeiros e enfermeras que traballaron con Pepe, como son Antonio do Campo e Esther Cabanelas, definíano como un personaxe bo, humilde, tolerante, inconformista, honesto, íntegro, sempre apoiando iniciativas que permitían mellorar a sanidade pública. Begoña Vázquez Patiño, enfermeira, explicaba que era un médico tremendamente paciente. Nunca lle vin meter presa a unha nai a pesar de ter moitos pacientes. Marisol Santomé, matrona, os profesionais éramos conscientes de que o mundo da pediatría gallaba moito con Pereiro. Eu lembro o seu sorriso, esa voz clariña que tiña, esa forma de falar baixiño que transmitía tanta calma e tanta serenidade ás familias. Emilio González, auxiliar de pediatría, hai un antes e un despois de que Pepe estivese en pediatría en Cangas. Fernando Reyes, médico, es director do Centro de Saúd. Pepe foi un gran pediatra, entregado a súa profesión, con un gran nivel e intentando estar sempre al día. Su empatía con las familias lo convirtieron en un personaje ideal cuando se produjo el traslado de la Casa del Mar al actual Centro de Salud. En los primeros momentos estuvo prácticamente solo, rodeado de muchas deficiencias e insuficiencias de todo tipo, pero siempre realizando una excelente labor pediátrica como si del mejor centro de salud se tratara. Si yo tuviera que poner una nota a Pepe sobre su calidad profesional, no lo dudaría un momento, sería de 10. O doutor Pesqueira, urólogo, que había tratado moito tempo, destacaba 3 cousas moi importantes en Pepe: proximidade co paciente, nunca unha palabra máis alta que outra e, sobre todo, moitos coñecementos. Lucía Bernárdez describe a Pepe en 3 palabras que sempre definen a un bo profesional: saber, entendido como o coñecemento dunha ciencia, neste caso a medicina, que en Pepe iba acompañado de moita humildade; saber facer cal era o tratamento adecuado en cada caso; e saber estar, saber que diante de ti atópase unha nai preocupada, que necesita que se lle escoite e que se lle dea con confianza e tranquilidade. Estes 3 saberes viviunos Lucía en Pepe. Cando naceu a súa filla, tiña que tomar unha decisión moi importante que ia condicionar o futuro da nai e da filla. Consultouno con Pepe e a decisión sabia deste recórdana aínda todos os días. A súa figura como médico eclixou a súa figura como activista cultural. Pepe participaba dunha filosofía dun excelente médico que afirmaba: aquel que solo cree saber de medicina, ni de medicina sabe. Seguindo este criterio, incorporou ao seu equipamento personal algo que creía que podía mellorar como médico, como era a súa faceta cultural. Con Pepe podías gozar moito falando de literatura, de cine, de teatro e de música. Xosé Manuel Pazos, que desde aquí queremos agradecerlle o seu apoio constante para que Pepe tuvese un reconocimiento oficial, contábanos que Pepe era un porriñés de nacimento,
pero terminou sendo un cangués de primeira fila. Involucrouse desde o primer momento no movimento cultural de Cangas. Creou e participou na mostra de teatro e na súa continuación cando estaba todo por facer. Foi director de Siria, unha organización que abriu dunha forma moi importante o camiño á enorme potencia cultural que ten Cangas. Deu infinidade de charlas sobre os bons hábitos de alimentación percorrendo todos os centros escolares non só de Cangas, senón tamén do Morazo. Tivo unha participación moi importante na Asociación de Memoria Histórica. Mostrou sempre unha notable preocupación pola defensa do idioma galego. Se falabas con Pepe máis de 10 minutos, terminabas falando dunha das súas grandes debilidades, as pombas mensaseiras. É autor do libro Lindando con Pombas e dunha infinidade de entrevistas e escritos sobre a súa actividade. En canto á súa dimensión humana, foi un gran defensor dos dereitos humanos cos que estuvo comprometido hasta o final. Hai múltiples exemplos que poñen de manifesto este compromiso. Un dos últimos, xa coa enfermedade moi avanzada, foi a súa colaboración coa súa filla Débora da traducción ao idioma galego dun poema dunha refuxiada somalí que visibilizaron os alumnos de cuarto da ESO do Instituto das Barsas de Moaña. Sempre loitou contra esa idea tan negativa que ten moita xente sobre a inmigración que era reflexo para Pepe dunha sociedade moi despreocupada polos demais. A trayectoria humana de Pepe en Cangas pode medir a través de dous feitos moi potentes que permiten visibilizar o respeto, agarimo e agradecimento que lle tiña o pobo de Cangas. O primeiro é que a nosa proposta a este pleno ven avalada pola unanimidade de todas as asociacións de Cangas que representan moitas formas de saber e de saber facer e que son indicadores da enorme potencia que temos como pobo. O segundo feito que tamén queremos destacar é a explosión que se produciu nas redes sociais cando a xente decatouse da súa morte, coa visualización de centos de mensaxes que poñían de manifesto a súa admiración e agradecemento ao seu excelente traballo como pediatra. Da infinidade de mensaxes, eliximos dúas representativos do que estaba ocorrindo nas redes. Freddy Costas. Bueno, nunca quieres escribir esto, pero es inevitable escribir hacia una figura como ha sido la del pediatra José Pereiro, que nos ha dejado en el día de ayer con tan solo 64 años. Muchísimas gracias por todo lo que me aportasteis cuando era un crío y por inculcarme los valores y la importancia de cuidar nuestra salud más allá de nuestros apretones de manos y nuestras conversaciones. Gracias por cuidarme y aceptarme como era. Y por tratar mi trastorno desde el primer momento, te estaré siempre agradecido, porque nada hubiera sido lo mismo sin tu ayuda. Se va una gran persona, pero sobre todo el mejor amigo de todos los amigos de este pueblo que es Cangas. Hasta siempre, Pereiro. Josesa, hay personas que vienen al mundo tocadas por una varita mágica, que regalan lo mejor de sí en forma de respeto, tranquilidad, paz y cariño. Siempre recordaré la primera vez que entré en tu consulta, bastante preocupado como padre primerizo en aquel momento, y como con tu temple y tu voz sosegada, llena de conocimiento y esa energía tan bonita que se sentía en tu consulta, repleta de fotos de tantas, pequeñas, cangueses, agradecido volví muy tranquilo y muy bien aconsejado. Desde ese día, cada vez que he ido al pediatra, no he tenido la sensación de ir al médico, sino a visitar a un amigo que me iba a ayudar con todo su cariño. Muchísimas gracias por todo, Pepe, pero por todo el amor con el que durante muchos años has tratado a cientos de niños y niñas, pero sobre todo por ser unha persona maravillosa e inolvidable. Pepe é unha boa referencia para os profesionais da saúde, pero tamén o é para moitos de nós, por a súa extraordinaria calidade humana, sempre moi respetuoso con todas as fórmulas que perseguisen un mundo máis xusto e habitable. Comprometido co paciente, pero tamén sempre moi comprometido con Cangas. Podemos preguntarnos por que a nosa proposta vai na elección dun parque infantil que leva o seu nome. A resposta é porque o parque infantil é un punto de encontro de nenas e nenos, personaxes que formaron parte da vida de Pepe. Un parque infantil é un lugar onde crecen persoalmente e socialmente as nenas e os nenos, onde fan valer a súa imaginación e creatividade, onde aprenden a compartir os etos, onde aprenden a xogar en diferentes alturas,
onde aprenden a xogar ao aire libre. Un parque infantil é un lugar público que non ten ningún coste económico para os pais, pero sí proporciona moitos beneficios cognitivos, emocionais e sociais aos seus fillos e fillas. Ese lugar tan especial é o que pedimos sirva de recordo dun pediatra que quería moito as nenas e os nenos. Remato, dando as gracias a todos vostedes por prestarnos a súa atención, gracias a todos os compañeros de Pepe por querer estar, a todas as institucións canguesas por esa unanimidade no apoio da proposta, a toda esa xente que desde as redes sociais lanzaron infinidade de mensajes de agarimo para con Pepe, e, como non, tamén a todo o pobo de Cangas, que sempre nos fixo chegar de múltiples formas o agradecemento e agarimo que lle tiñan a Pepe. Trátase, pois, dunha iniciativa, ao noso xuicio, que conta cun gran apoio maioritario de moita xente diversa. O seu traballo foi un fermoso agasallo para Cangas. Son vostedes agora, como legítimos representantes do pobo, os que lle toca decidir se o pediatra Xosé Pereiro Francés merece un recordo permanente do pobo de Cangas. Moitas gracias. Turno de palabra para Avante. Sí, boa noite a todas e a todos. Nada, vou a ser moi breve. Dentro do noso grupo municipal imos dar o apoio á proposta de nomamento do Parque Infantil. Visto a documentación aportada e a proposta que a alcaldesa nos fixo chegar agora, na cala a proposta de acordo e o inicio dos trámites para o regulamento de honras e distincións, do mesmo xeito que se aprobou o punto anterior o nomeamento ao Vitoria José Manuel Pazos, pois darlle continuidade tamén a esta proposta para que o antes posible se documente todo o expediente, se dé a exposición pública, esperando que non haxa tampouco ningún impedimento por parte de ninguén e se tramite o máis rápido posible, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Sí, esta proposta de colectivos e asociacións que se presentou, ademais, a través do Consello Municipal de Saúde, que estamos todas e todos representados, e foi unánime, como non podía ser de outro xeito. Queremos resaltar, inda que só fixo elito, maravillosamente, a gran persoa, o gran pediatra que era Pepe Pereiro. Dende o BNG, incluso, recordámoslo con moitísimo cariño por o seu apoio público en numerosas ocasións a nosa organización política. Esa persoa merece este recoñecemento e o BNG, por suposto, vai a votar a favor. Turno de palabra para o PSOE. Pois, como non iba a ser menos, o PSOE tamén vai apoiar a moción. Desde logo, alegrámonos que Pepe teña o reconocimiento no pobo de Cangas. Nada máis. Turno de palabra para ACE. Bueno, eu creo que felicitar e agradecer a intervención de Ciro Fonseca porque aúna todas as sensibilidades e verdadeiramente eu creo que expresa perfectamente todo o que sentimos cada un e cada unha de nós. Graciñas pola intervención, graciñas por a necesidade de rescatar valores que hoxe en día non están en auxe, non están postos en valor, pero efectivamente ten que ser o noso sinal de identidade. Nada máis se volvo a reiterar o agradecemento por esta iniciativa. Turno de palabra para o Partido Popular. Bueno, no mesmo senso que no punto anterior, nos vamos a manter por coherencia a non entrar en votación. Pero lembrarlle ao intervinte, ao señor Cecilio, que as súas últimas palabras merece un recordo permanente do pobo de Cangas. Iso, indudablemente, todos e cada unha das persoas que tuvemos o mínimo contacto con o doutor Pereiro, lóxicamente o acordamos de forma moi positiva, do punto profesional, do punto deportivo e do punto cultural. Pero nós, por coherencia, consideramos que pode haber outras persoas e que os xardíns, o parque infantil, bueno, en concreto o parque infantil do Sinal ou da Alameda Nova, pode haber outras persoas con valías diferentes, pero coa mesma posibilidade e capacidade de poder ter ese recoñecemento cara a ese sitio. Entonces, para evitar suspicacias, mantémonos no mismo criterio de non poñerlle nomes de persoas físicas a esas instalacións. E para rematar, creo que esas instalacións non son municipais
que pertenecen a Costas, e esperemos que non haxa problema nese sentido. Queren unha segunda ronda? No? Bueno, vamos a proceder á votación, pero quero recordar, ben, a proposta de acordo, porque sí que a pasamos ahora en copia, que é iniciar incoar a iniciación do expediente, se exporá no boletín oficial da provincia durante 30 días e terá que voltar en 30 días ao próximo pleno para o nomeamento final. Entón, vamos a proceder á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada por 13 votos. Sí, aprobada por 13 votos a favor. Pasamos ao seguinte punto do día, que é o 1372/2020, proposta da Alcaldía sobre a desafectación das vivendas de Nazaret. Bueno, igual que no punto 1 da orde do día, hoxe chegamos ao final do expediente de desafectación das vivendas de Nazaret. Co paso que damos hoxe podemos dalas xa como vivendas municipais con fin social. Sí que quero recordar, por si houve, para que se me aclare en todo caso en cada turno de palabra, que soamente se fixo pasar a todos os partidos un borrador de regulamento para traballar sobre el. Únicamente nos chegou, al menos para poder confirmar, preguntas por parte de Tomás. Entón, bueno, pois se alguén fixo chegar algo máis para que non quede ningún atrás, para poder, en todo caso, marcar xa a reunión para debatir diferentes puntos e facer diferentes aportacións. Dou turno de palabra. Avante. Sí, boa noite novamente. Con respecto á proposta de desafectación e do punto de acordo, obviamente, vamos votar a favor. Pouco que decir, porque é a aprobación dun procedimento e un trámite do cal xa apoiamos a favor. Sí que un pouco a pregunta que vamos a facer en relación ao que acaba de decir ahora Victoria en respecto ao regulamento. Si nos, dentro do noso grupo municipal, enviamos unha serie de aportacións, dúbidas, cuestións para que se comenten e se falen cando temos esa xuntanza, e pola nosa parte non hai problema en marcar unha data, se queremos rematar ou esta semana mesmo ou para a seguinte, para tratar este tema. Simplemente, agora me imagino que tamén tocará por parte do Concello facer unha evaluación do estado das vivendas, do coste que vai a supoñer, e estaría ben tamén, me imagino que unha elaboración a medio e curto prazo dun programa de rehabilitación e de posta en funcionamento das propias vivendas, para que agora que son nosas, e darlle noraboa ao Concello por lograr este feito, non queden no estado no que están e o antes posible se podan poñer a disposición das persoas e das familias que así o precisen. Polo tanto, polo de agora, pola nosa parte, nada máis. Turno para o BNG. Sí, vamos, evidentemente, a aprobación definitiva, apoiarémola tal e como apoiamos tamén o inicio do expediente para lograr esta desafectación das vivendas. Logo de tantos anos intentando esta desafección, que por fin se consiga, xa é algo positivo para Cangas. É necesario canto antes meterlle man a esas vivendas, adecualas, rehabilitalas e polas a disposición das persoas que son, por desgraza, moitísimas persoas que necesitan destas vivendas para paliar a difícil situación que están atravesando. En canto ao regulamento, pois non hai ningún problema en establecerse unha data e unha hora para debater sobre el, pero, agora mesmo o punto é a desafectación. Turno de palabra para o PSOE. Pois, na proposta de desafectación, nós vamos a votar a favor, pero sobre o regulamento ou fechas de posibles reunións, nós non podemos falar porque ese reglamento nós nin o temos, nin se nos fixo chegar. Nada máis. Turno de palabra para o Partido Popular.
Moi boas tardes. Sí, por nosa parte tamén creemos que por fin se poido desafetar estas vivendas que son tan necesarias como non para as familias polas cales decía Merchi que están pasando mal, pois efectivamente é algo que era necesario, non? En todo caso, tamén queríamos recalcar a situación actual que representa toda esa zona tamén, a calle Mestre Carballo, o que Nazaré en sí, porque tamén desde aquí se aprobou un arranxo para toda esa zona, de momento non se aínda se fixo nada, das aceras e demais. En todo caso, nos parece ben, ese regulamento, como decía Tomás, pois habrá que sentarse e facelo, e o máis importante é que se terminen pronto a rehabilitación e que se dé uso para esas familias ou persoas que son máis necesitadas. Nada máis. Quero recordar que o pleno anterior no que trouxemos as vivendas de Nazaret, no procedimento anterior, xa se pediu no pleno a confirmación de haber recibido o regulamento. Se tratou no anterior pleno e ninguén dixo en aquel momento que non lle chegara o regulamento. Se comentou e se dixo naquel pleno, se pode comprobar, os colectivos sociais que habían participado nese borrador, porque simplemente participaron, que son as técnicas da Corporación Municipal e uns cuantos colectivos sociais. Deixáramos o marxen deste mes para a aprobación deste expediente un pouco para as aportacións e para poder compartir as aportacións duns grupos con outros antes da mesa que tiñamos pensado marcar. Entón, me sorprende que ahora se me diga que non se chegou. Comento que dentro do propio expediente das vivendas de Nazaret e tal como nos marca o procedimento, xa tivemos que facer unha evaluación desas vivendas. Dentro hai fotos, poden comprobalas todos e todas, están en moi malas condicións. Esa é unha realidade palpable e tamén é certo que nunha semana temos reunión coa conselleira de Vivenda, porque neste momento sí que hai a posibilidade, con uns fondos, poder facer unha rehabilitación en vivenda social e se lle fixo chegar estes días, se lle está facendo chegar ese dossier con esa documentación e esta proposta deste pleno para poder optar a eses fondos. Tamén comentar que non deixaremos atrás, porque sí que é unha petición anterior, a vez anterior que trouxamos isto a pleno, que é seguir coa desafectación das vivendas de Espiñeira. Sí é certo que temos que esperar un pouco coas outras vivendas de Nazaret que faltan, porque sí que para educación certifican que están sendo usadas por persoas profesionais do ensino, pero en Espiñeira sí que se dá o caso que pasaba nas vivendas de Nazaret, co cal, en todo caso, seguiremos con esa solicitude ou insistiremos en esa solicitude que ese o trámite, pero, era importante para nós poder rematar este expediente para que eses posibles fondos en vivenda social non poñan ningún tipo de impedimento na titularidade e na forma de registrar esas vivendas. Volvo a dar turno de palabra. Avante. BNG, PSOE, PP, no. Procedemos logo á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada por unanimidade. Procedemos ao expediente 293/2022, moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o convenio coa Xunta de Galicia para a sustitución do camión de emerxencias ao longo do ano 2022. Doulle o turno de palabra ao Partido Popular. Boa tarde a todos. Como xa di a exposición de motivos, no mes de xuño do 2020 se asinou un convenio coa Xunta de Galicia e o Concello de Cangas para adquirir un vehículo de primeira intervención para a protección civil. Como a vixencia do convenio era ata decembro do 2020 e non se fixo ninguna xestión, por os motivos que fosen, caducou. Este feito foi denunciado, dende o Concello se tomou nota. O 15 de xullo de 2021 se publica unha noticia nun medio de comunicación de que a alcaldesa de Cangas se reuniu co vicepresidente da Xunta
para reactivar este convenio, pedindo que se activase outra vez no ano 2021, xa que o vehículo que tiñamos estaba case a piques de morrer. Tiña máis de 22 anos de servicio e moitísimas carencias, cun coste ademais moi elevado para o Concello. Nós non sabemos, dende esa reunión do 15 de xullo de 2021, se se fixo algo ou non. As nosas preguntas, a resposta foi nada, entonces entendemos que nada se fixo. Non entendemos que se algo era tan necesario e ademais sabendo unha partida orzamentaria para o mesmo, non se fixese nada no Concello para tramitar esta compra ou adquisición deste vehículo, ou tamén se activase un convenio coa Deputación, como tamén na citada noticia se decía, era outra posibilidade para que fose un convenio a 3 bandas, como se facían antes, e así o Concello asumira un tercio do importe. Consideramos que o Goberno de Cangas sí que poido facer bastante máis neste asunto e por todo isto presentamos a seguinte proposta de acordo. Instar o Goberno de Cangas a activación do convenio coa Xunta de Galicia polo que se permita sustituir o actual camión de emerxencias ao longo do ano 2022. De momento nada máis. Turno de palabra para Avante. Sí, boa noite novamente. Bueno, dentro do noso grupo municipal xa anuncio que imos a absternos nesta moción do Partido Popular. Si sendo certo a exposición de motivos e a necesidade do novo camión e, bueno, por parte do Concello de non haber executado o convenio asinado anteriormente, queremos que, bueno, que xa públicamente tanto o Concello como a Xunta declararon interese de volver a asinar un novo convenio para este ano. Por tanto, entendemos que a propia moción en sí xa foi públicamente resolta por as partes interesadas, por lo tanto, por a nosa parte, non imos entrar a maior debate nin a maior aprobación dela, simplemente nos imos abster e nada máis por agora. Turno de palabra para o BNG. Ben, pola nosa parte, sí que atendendo a necesidade que ten o Servizo de Protección Civil, a necesidade de mudar ese camión que se leva anos pensando para que ter outro vehículo que sustituya a este, que xa, bueno, ten os seus anos, ten o seu uso, e xa non dá máis de sí. O que sí nos preocupa é non ter noticias ningunhas dende, se non me equivoco, dende o Brán, que foi a última noticia que tivemos a través da prensa, da intención de renovar ese convenio. Nós sí que vamos a apoiar a moción porque creemos que a activación deste convenio é necesario, porque descoñecemos tamén como están agora mesmo os trámites coa Xunta de Galiza e siquera se hubo algún contacto tamén coa Diputación para acadar esas 3 partes que se pedían para o pago do vehículo. Por lo tanto, nós sí que imos apoiar a moción, a non ser que haxa unha explicación a como está ahora mesmo o convenio. Turno de palabra para o PSOE. Bueno, nós tamén vamos a apoiar a moción porque entendemos que o camión xa está obsoleto. Tamén entendemos que se firman convenios e despois non se fai nada. Aquí todos son papeles, todos son gestións, pero nada se leva a cabo, se pierde unha cosa, se pierde la outra. Nadie explica nada, faz preguntas, non se contestan e que máis dá. Por ahora nada máis. Bueno, sobre que o camión está en mal estado nunha situación difícil e, bueno, pois os seus anos de vida útil chegan ao seu fin e coincidimos completamente todos e todas, ben? Si existe unha reunión en xuño para valorar o tema deste camión, en ese momento, en pleno momento de difícil consecución de material para a construción ese camión, porque ese camión tiene que carrozarse especificamente, non é como un vehículo calquera, xa en aquela reunión se chega ao acordo da forma de poder proceder a ese tipo de consecución e en ningún momento se fala do 2021. Non sei se alguén, en todo caso, equivocou os termos, non? Porque senón volveríamos a estar na mesma situación que o ano 2020.
porque no 2020 non é que se perda ese convenio, senón que é imposible poder licitar e conseguir e que se entregue ese camión debido á situación do estado de alarma e da situación do material en cuestión de vehículos. Eso non pasa solamente nos vehículos de protección civil, senón en todos aqueles vehículos especiais en cuestións de emerxencia. Ben? O Partido Popular saleu fai uns días na prensa dicindo que non é que se perdera o convenio do ano 2020, senón que perdemos tamén o convenio do ano 2021. O seu propio vicepresidente manda esta nota dicindo que o vicepresidente primeiro da Xunta, Alfonso Rueda, reunido en xullo do 2021 coa alcaldesa de Cangas, Victoria Portas, para estudiar as posibilidades de colaboracións da Xunta na mellora das emerxencias municipais, xa que no ano 2020 Xunta e Concello firmaron un convenio para a adquisición dun vehículo de bombeiros que non chega a executarse. Como encontro entre a rexedora e o vicepresidente primeiro tivo lugar xa avanzado ano, o que dificultaría retomar ese acordo dentro do mesmo exercicio, acordaron renovalo neste ano 2022, coa asinatura dun convenio nas mesmas condicións que o anterior. Desta maneira, a Xunta mantén o compromiso adquirido de financiar 1/3 da parte do coste do vehículo dentro da súa vontade de colaborar na seguridade da veciñanza dos concellos galegos. En este momento se está co borrador, neste momento sí que se está facendo os informes de intervención previos e a resposta que temos, para poder dar resposta ao que me preguntaba anteriormente, a resposta que temos por parte da Deputación é Plan Concellos. Turno de palabra para o Partido Popular. Ben, o tema do chasis, señora Portas, pertence ao convenio do 2020, vale? Porque, precisamente, o que se nos notificou foi que ese convenio caducou porque o chasis non chegaba por a pandemia. Non ten nada que ver co acordo do 2021. Nos non dubidamos de que vostede queira firmar un acordo para executar no 2022, pero realmente falan os feitos e non as palabras, e entonces, como xa estamos cansos de que todo o que se vai facer en Cangas e ao final non se fai nada, creemos que non está de máis traer unha moción para ratificar que ese convenio se vai levar a cabo, para ratificar que vamos contar con esa partida orzamentaria para mercar o camión, porque entendemos que o que era urxente e necesario no 2019, no 2020 e no 2021 segue sendo urxente e necesario no 2022. Non entendemos que se faga un mutis polo foro e que a todo o resto da corporación non se nos indique pois esas xestións que, según vostede fixo coa Deputación de Pontevedra, que a vostede sempre lle respostan que plan concellos. Non sei por que a outros concellos se firman convenios coa Deputación. Aquí non temos ningún. Debería facer un análise dese dato, porque é moi estrano. En Cangas nunca nada entra se non é plan concellos. É raro. En todos os concellos, incluso os concellos veciños, entran cartos da Diputación, fora do plan concellos. Igual deberían de analizalo, analizar este dato e pensar se algo máis se pode facer dentro do Goberno de Cangas que non se está facendo. Nós o que queremos con esta moción é que se leve a cabo o convenio, que se firme e que se saque, por suposto, o concurso adiante. Nada máis. Turno de palabra para Avante. Turno de palabra para o BNG. Moi breve. Eu leo o punto de acordo que instar o Goberno de Cangas a activación do convenio coa Xunta de Galiza polo que se permita sustituir o actual camión de emerxencias ao longo do ano 2022. Non me crea ningún conflito votar este punto de acordo, porque, como vostede di, vais a activar no 2022, isto únicamente redundará no que se está a facer. O que agardamos é que se asine que se merque ese camión canto antes, pero, bueno, que sexa só 1/3 o que poña a Xunta de Galiza e que teña que ser 2/3 o que poña o Concello, sí que é máis doloroso para as arcas municipais. Habría que intentar de novo unha negociación coa Diputación de Pontevedra, porque efectivamente non asina ningún convenio con Cangas, como así asina convenios
actuacións e proxectos con outros concellos. Nada máis. Turno de palabra para o PSOE. Turno de palabra para ACE. Sí, vamos a ver. En certa medida, máis alá do que pase cos resultados, é que doi un punto de razón ao que dicía Tomás Hermelo, porque evidentemente, vale, ese famoso dito que aquí xa é moi cotidiano repetilo, que abunda non sobra, pero en calquera caso, se a xestión se está facendo, non sei por que se duda dela, é dicir, consecuentemente, que hai que rematar a xestión, non? Vale, pero bueno, me parece moi ben que se redunde, que se apoie, pero tamén deixar as cousas claras a efectos de como se xoga políticamente. Sí que me parece importante o que se comenta do 33% da axuda famosa, non? O citou a voceira do Partido Popular e agora tamén a do BNG. Creo que non é que se lle pida unha reflexión á alcaldía de que pasa con eso. Eu creo que hai unha discriminación pura e dura. Vamos a empezar a falar alto e claro, porque o plan de concellos non é o 33%, son os fondos que percibe o concello e que non ten por que, efectivamente, justificar o non compromiso da Deputación con Cangas, canto menos neste convenio. Ou poñen o 33% ou non o poñen, como pasará con outras actuacións. Por lo tanto, eu creo que eso sí que é importante, porque cartos, evidentemente, non sobran. Falaremos, ademais, que tipo de políticas se siguen para perxudicar a concellos como nós, nada máis. Turno de palabra para o PP. Ben, está ben, señor Abalo, que vesa a discriminación que temos agora mesmo coa Deputación de Pontevedra, está ben. Non se dubida das cuestións e do traballo, o que pasa que falan, volvo a repetirme, falan os feitos e realmente os feitos din que nada se fixo. Nada máis. Vamos a proceder a votar a moción. ACE vai votar a favor da moción, porque o acordo non impide a situación, que quede claro. Pero mentiras reiteradas. Vamos a proceder a votar. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada por 18 votos a favor. Procedemos ao expediente 295/2022, moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a elaboración dun plan de tráfico para a parroquia do Ío. Unha palabra para o Partido Popular. Ben, vamos a falar da moción. Un ano máis, por desgracia, temos que traer esta moción a pleno. E digo por desgracia porque nada se fixo, pero consideramos que con tempo suficiente estamos na obriga de lembrarlle ao Goberno de Cangas que hai un gravísimo problema para a parroquia do Ío, en concreto para o entorno das praias, que é a densidade do tráfico nesas zonas. O ano pasado presentamos no mes de marzo esta moción e foi-nos rexeitada porque decían que, foi aprobada pero rexeitada polo grupo de goberno, Grupo ACE, dicindo que eles iban a facer un plan moito mellor, moito máis amplio, iban a atacar de cheo todos esses problemas e desgraciadamente verán, viñeron as consecuencias negativas, viñeron os sufrimentos para as veciñas e os veciños dos entornos de Nerga, Donón, Pinténs, Vilanova, Limens e Vilariño, e presentámonos no mes de xaneiro outra vez, vendo que a situación corre peligro de ser a mesma para este verán, e o que solicitamos é que dunha vez por todas se faga un traballo de planificación por parte do Concello de Cangas e que se poñan en práctica medidas que poidan minorar o problema do tráfico no entorno. Moi inocente de min, tanto na exposición de motivos como no acordo, propuxen que se fixera en combinación co traballo feito no PEMUS, porque entendía que xa os
o equipo que está facendo este traballo pois xa tería avanzado medidas para poder poñer en práctica a curto plazo, porque, lóxicamente, o PEMUS vai a ser un documento moito máis global, supostamente, e poñelo en práctica vai a tardar moito máis tempo. Entonces, o que se necesita aquí é premura e urxencia, para que non volva a pasar outra vez o que pasou nos veráns anteriores. Pero sabemos o que está dando como resultado o PEMUS, que xa non só os grupos políticos non están contentos nin satisfeitos con este documento, senón que moitos colectivos veciñais xa están facendo manifestacións públicas dicindo que para nada se recollen as súas demandas e as súas pretensións. Entonces, como volvo a reiterar, inocente de min pensando que isto podía ser positivo. Aínda así, manteño o mismo texto. A proposta de acordo é o seguinte: o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a que elabore un plan de tráfico para a parroquia do Ío, tendo en conta o traballo existente na elaboración do PEMUS e as aportacións dos grupos políticos e colectivos. Nada máis por agora. Turno de palabra para Avante. Ben, boa noite a todos. Nesta moción que traslada o Partido Popular e logo da explicación que acaba de dar Pío Millán sobre a proposta de acordo, a nós sí que nos sorprendía tamén que se recollera na proposta de acordo pois o PEMUS, non? Entonces, bueno, nun primeiro momento sí que nos era un pouco contradictorio porque non estamos moi de acordo con algunhas das propostas que presentaron o equipo redactor do PEMUS. Aínda así, o fondo da moción nos parece sumamente importante. De feito, un ano máis e outra vez volvemos a traer a pleno e outra vez temos unha moción diante e outra vez volvemos a traer o problema do tráfico no verán e nada se fai, nada se resolve, unha e outra vez traemos mocións, pero aquí non se consigue avanzar neste tema. Para nós sigue sendo un tema incluso distinto, unha cousa é o PEMUS, como ben decía Pío, un documento moito máis global, e o que necesitamos é actuar de maneira inmediata facendo mellor determinadas solucións para tallar o tema do verán. Entonces, bueno, nos estamos de acordo coa proposta que trae o Partido Popular e votaremos a favor da moción. Turno de palabra para o BNG. Ben, o BNG, como ustedes teñen copia, que lle trasladei a todos os grupos políticos, presentou unha engádega a esta moción, unha engádega dun segundo punto. Por que o da engádega? Vamos a ver, o tema do problema de tráfico no verán esténdese a todo o Concello. Non é un problema exclusivo da parroquia do Ío. Por desgraza, o volumen de vehículos que chega a nosa zona no verán esténdese tanto polo centro como pola parroquia de Aldán, como a parroquia de Darbo ou incluso como por Coiro, que atravesan a veces por Coiro tamén moitísimos vehículos. Todo iso nos fai pensar que simplemente un plan de tráfico específico para o Ío non vai resolver todos os problemas que temos durante o verán. Levamos moitos anos pedindo un plan de tráfico para todo o Concello. O PEMUS é unha ferramenta de traballo que está aí e que esperamos, se nos contesta a alcaldesa, que haxa unha reunión pronto, porque se remata o prazo, en principio, en febreiro, estamos ás portas e non queremos que ese documento se peche en falso. E hai moito traballo ainda por facer no PEMUS, moitísimo traballo, porque efectivamente non recolle moitísimas das propostas, non está suficientemente elaborado para, ao noso entender, ten eivas, ten correccións ainda que facerse a ese documento, e non queremos que se peche en falso. Pero todo iso non pode condicionar un plan de tráfico específico para o Concello, especialmente nos meses de verán. Por iso esa engádega que nos metemos en elaborar un plan de tráfico urxente deseñado para o período de verán para todo o Concello de Cangas, especialmente nos accesos ás zonas de praias e o casco urbano. Isto levamos moitos anos pedindo yo. E sempre se nos decía, incluso o ano pasado, bueno, vais a convocar a mesa de mobilidade porque xa hai un plan de tráfico, un borrador de plan de tráfico deseñado, supostamente por la Xefatura de Tráfico, me imagino, o Departamento de Tráfico deste Concello, e que se nos iba a presentar en breve. Pero pasou o ano, chega outro, estamos ás portas de que chega a primavera e verán, e vámonos a topar co mesmo problema. Porque se o plan de tráfico é ir a unha praia a colocar unha sinal, eso non é un plan de tráfico. Se é ir a unha praia a colocar unha valla, tampouco é un plan de tráfico.
O plan de tráfico ten que estar elaborado, estudado e segundo a necesidade de cada zona, de cada situación. Non é unha valla nin unha sinal provisional. Por lo tanto, nos imos apoiar a moción do Partido Popular con esa engádega a maiores, porque entendemos que non só ten problema a parroquia do Ío, sino que o resto das parroquias tamén sufrimos moitísimo problema durante o verán en cuestión de tráfico. Ele é un documento que pedimos dende hai moito tempo. Se aceptan a engádega, pois a votaríamos as dúas propostas. Sería o primer punto o seu e o segundo punto eso, do plan de tráfico para todo o Concello durante o verán. Disculpen a miña voz, que estou un pouco afónica. Bueno, tiña cambiado as engádegas e non sabía que estaba esta aquí. Pregunto mellor ao Partido Popular para saber se acepta ou non acepta, porque así non hai problema en aceptala. Poden xa... Que sí se acepta, sin problema. O Partido Bueno, nos vamos a apoiar a moción, pero tamén vamos a decir, pero que sea unha moción que sea efectiva, que se faja un plan de tráfico. Hai un señor inspector jefe da policía que se dedique a facer o que ten que facer, que non sean os que vimos aquí, a facer o traballo dos demais, porque isto aquí non se entende. O único que fai algún, dixo a señora Giraldes, dedicarse a mandar poñer vallas nunha esquina, aos 20 minutos hai que sacalas porque están mal colocadas, e así andamos. E el tráfico, Cangas, es unha locura. Solamente se miran os municipales parar para multar. Non paran para dirigir un atasco que hai da calle Noria para salir hasta Castelao, bótase 20 minutos ali porque hai un coche atravesado e ali non aparece ni Dios. É claro que fai falta un plan de tráfico para todo o Concello, pero tamén falta unha persona que faga un plan de tráfico e que se deixe xa de andar por aí a facer de hombres de Harrison. Nada máis. Bueno, volvemos igualmente a recordar, ben, o plan de mobilidade é un borrador, que é o que se pretendeu presentar o outro día, e ainda queda unha segunda parte. Certamente se pediu que meteran o borrador por rexistro para, digamos, que gañar ese plazo. E a empresa, recordamos que se contrata unha empresa por contratación menor para facer un plan, o sea, non é o meu plan, é o plan que realiza supostamente unha empresa profesional, e iso tamén é algo que queremos ou que quero sinar, non? Se presentou un borrador ca oportunidade de presentar achegas, ben? Borrador que teñen todos os partidos políticos co cual poden facer as achegas e que certamente hoxe foi tamén supervisado por terceira vez polos propios técnicos municipais que tamén desexan facer algunha achega máis, non? Cando rectificadas algúns detalles que sí que é certo que comprobamos outro día na mesa de mobilidade, ese enlace tamén se vai pasar ás asociacións para que elas, en novo caso, volvan a presentar esas achegas, pero nos pediron os técnicos poder supervisalo antes por si existise algún tipo de erro en número de vial, como surdiu outro día en dous viais, ben? Elas tamén van facer as súas propias achegas en ese sentido. Ben? Turno para o PP. Sí, bueno, lembrar primeiro que estamos falando na moción destacábamos o problema do tráfico na parroquia do Ío. Non temos ningún problema en aceptar a engádega que fai o BNG, que para todo o Concello, pero nos señalábamos que este é un problema singularizado que se vai repetindo ano tras ano e que é un contraste moi forte entre os meses de inverno, outono e primavera co mes de verán. É un shock. Se necesitan tomar medidas estudiadas e, lóxicamente, non vale nada a valla e a sinal de tráfico como medida illada, senón que hai que buscar outras alternativas. Volvo a repetir, eu nesta redacción metín o PEMUS tendo a esperanza de que este documento servirá para algo. Non me parece normal que se contrate unha empresa e que pida nun primer momento as achegas, supostamente xa se deron as achegas, ahora xa presenta un borrador e que nós seguimos tendo que traballar sobre o borrador. Entonces, quen vai a facer o documento? Os colectivos e os partidos políticos ou a empresa contratada? Eu creo que ten as súas fases e creo que xa consultaron.
E, desgraciadamente, moitas das consultas que se fixeron e moitas das aportacións non foron satisfeitas por parte da empresa redactora. Entonces, dubidamos que a súa efectividade sea moi alta. Decir, unha vez máis, que estamos no mes de xaneiro, que se necesitan tomar medidas urxentes que non van a solucionalas a través do PEMUS, porque o PEMUS, o que saia dai, se sae algo, o que me equivoque, pero se sae algo, será aplicado a máis longo plazo, pero necesitamos xa un traballo e unha línea de traballo neste sentido, e non deixar pasar o tempo e esperar a que veña a divina providencia a iluminarnos. Turno de palabra para Avante. Sí, estamos completamente de acordo co que se está a decir e coa urxencia de actuar no tema do tráfico no verán, tal cual se di na moción do Partido Popular. Outra cousa ben distinta é o debate que estamos a ter sobre o PEMUS. É un tema urxente, é un tema que necesitamos poñer encima da mesa e buscar solucións, sobre todo tendo en conta tamén as obras que están proxectadas para a zona, moitas delas incluso inacabadas, no Rapallo, no Viñal, a carretera do Viso Igresario, as beirarrúas, quero dicir, se falou de todo. Non sabemos moi ben os cronogramas tampouco de todas esas obras e é algo que pode afectar moito tamén a este tema. A moción mestura as dúas cousas, porque a alcaldesa no seu speech falaba do PEMUS, pero que realmente o tema do tráfico do verán creo que é un tema que creo que a cuestión de fondo e a cuestión principal da moción é esa, creo que é un tema ben urxente, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Efectivamente, acaba de comentar a compañeira, non deu resposta ao que é a moción do plan de tráfico do que se trataba, sino falou do PEMUS. O PEMUS é un tema que debemos falar no seu momento e que é o que deberíamos ter, ainda que preguntámonos que deberíamos ter máis xuntanzas, porque realmente este é un documento, inacabado, un borrador moi borrador ainda. Iso está moi verde ainda. Pero o plan de tráfico sí que foi un compromiso e incluso asinado no tema Plan Concellos, unión á mesa de mobilidade para falar do plan de tráfico para o verán. Iso foi en marzo do ano pasado. Estamos en xaneiro deste. Ese compromiso non se cumpriu, entón é necesario máis que nunca poñer e activar xa a mesa de mobilidade con plan de tráfico, con un borrador, si queren, estamos en xaneiro e en febreiro rematalo, dese plan de tráfico para o verán, para todo o Concello de Cangas. Temos un gravísimo problema. A saturación de vehículos é inmensa, hai un grave problema tamén nos aparcadoiros, hai un grave problema na mobilidade das persoas, en todas as praias do noso municipio, en todos os accesos ás praias hai problemas, e hai problemas coa veciñanza que non pode sair das súas casas. Iso pasa en todas as parroquias. Sequeníos se acrecenta porque teñen un número maior de praias, pero pasa tamén en Aldán, pasa aquí incluso na propia praia do centro, que é da parroquia de Coiro, o sea que a Coiro tamén lle afecta. O sea, é un problema que temos moi habitual, pero que cada día que pasa e cada ano que pasa vai increcendo. Despois do remate en principio, do remate da pandemia, pois a previsión é que se san ainda moitas máis persoas as que queiren desplazarse nas súas vacacións. Tiveron anos malos e a xente quere visitar esta zona para as súas vacacións. Démolle facilidades para nós e para eles. Turno de palabra para o PSOE. Pois eu, para rematar, sigo dicindo o mismo. Moito papeleo, moito cronograma, moita reunión, pero as cosas non se hacen. É o único que me alegro aquí, o que acaba de dicir usted, é que por fin van a contar cos técnicos deste Concello para facer algo. Moitas gracias e nada máis. Turno de palabra para ACE. Sí, eu creo que é importante que haxa tanta coincidencia en buscar solucións ao tráfico en Cangas, que é un problema ademais moi xeranizado, un problema casi universal, por desgracia, e eu creo que sí, que merece a pena intentalo como mínimo. E, xa para rematar, o que lamento que esa divina providencia que mentaba o señor Pío Millán non iluminara a gobernantes e gobernos anteriores que xa miro que efectivamente deron o seu día coa tecla. Nada máis. Pechamos co Partido Popular.
algunhas das solucións que plantexamos o ano pasado en marzo é algo tan sinxelo de coordinar Policía, Garda Civil e Xefatura Provincial de Tráfico para cubrir os dous cruces, estou falando da parroquia do Ío, o cruce de Vilariño, o cruce de Viso, os sábados e os domingos durante o día, é algo que se fixo gobernando nós e axudou bastante a minorar. Lóxicamente non é a gran solución. Solicitamos o ano pasado, polo que sea, non se volveu a repetir. Non hai asistencia nin de policía, nin de Guardia Civil, nin de axentes de tráfico para iso. E iso sería un dos exemplos. Pero facíase algo. Agora é que non se fai absolutamente nada. E levan 7 anos. Levan 7 anos aquí. Que eu lembro. E cada vez, desgraciadamente, a necesidade de actuar é maior e as medidas tomadas polos concellos son menores. Estamos indo en sentido contrario co que hai que actuar. Nada máis. Lle recordo que na súa época a Policía Municipal non tiña competencia en determinados vieiros deste Concello. Aí se tivo que asinar un convenio coa Garda Civil porque solamente teñen dúas patrullas que non solamente atenden Cangas, senón que atenden bastantes concellos limítrofes, e entón teñen a imposibilidade da dedicación nese sentido, co cal para iso temos que ir a outro tipo de convenio onde a nosa Policía Local poida vixiar determinados viais que antes non tiñamos competencia. Ese convenio está asinado, ben, coa Garda Civil, non fai moito, pero sí que está asinado. E me remito ao PEMUS, porque eu quero recordar e quero dar volta atrás, onde aquí se repetiu pleno tras pleno tras pleno que a solución tiña que vir dada polo plan de mobilidade, porque é un plan de mobilidade. Eu non entendo o plan de mobilidade sin ese plan de tráfico. É dicir, entendo que o plan de mobilidade que nos ten que marcar as líneas xerais para despois facer un plan de tráfico que coincida con esas líneas xerais de mobilidade. Exactamente esas, é dicir, temos 40 km de vieiros municipais que temos que dar unha alternativa, que non teñen o ancho suficiente para un carril de entrada e saída, que non teñen o ancho suficiente e entonces os vehículos que veñen a visitar o noso concello aparcan en mala situación e iso prohíbe ou impide o paso de vehículos de emerxencia, de veciños que poidan entrar e que sair, e iso non lo ten que indicar un plan de mobilidade feito por técnicos. Eu, persoalmente, non sei se os demais da corporación, pero eu non son técnica. O ten que facer unha empresa especializada nese tema. Sobre o tema que comentaba antes Pío Millán, no de que se os colectivos ou que se os partidos políticos vamos facer o traballo, de verdad que eu xa me perdín de todo. É dicir, en que quedamos? En que queremos participación, en que non a queremos, e que non entendín o que quixo decir. É dicir, en que non llevamos facer o traballo. Se supón que se quixo e se pediu que se aportase para poder aportar e participar. Se trata de eso. É dicir, nadie obliga a ninguén a participar, ninguén obliga a ninguén a aportar, pero temos que avanzar sobre o plan de mobilidade. Se dá oportunidade de que aporten. Se queren aportar porque consideran que poden facer unhas aportacións que axudan a construir, pois para iso está, para que se poida aportar. Se vostedes consideran que iso é facerlle o traballo a unha empresa, pois non aportamos. Ben? Exactamente, é así. O sea, non aportamos, nós estamos revisando os documentos, xa lle digo, e nós vamos facer aportacións, porque volvo a recalcar, ben? Non é o plan de mobilidade desta alcaldesa, é o plan de mobilidade que se fixo a raíz de diferentes aportacións, que posiblemente falten algunhas, que houve colectivos que pediron tamén participar máis porque consideraron que non se lle dou a participación suficiente e o mesmo se nos vai chegar por moitos partidos políticos desta corporación, co cual se lle vai dar a oportunidade de seguir aportando, de seguir movendo o documento, porque sinceramente, hoxe por hoxe, sí que considero que os 6 meses nos que se plantexaba facer ese plan se quedan curtos, porque hai moitísimo problema importante. E o problema de fondo dese plan de mobilidade, e o comentábamos outro día na mesa, e además eu quero recalcar, porque eu creo que foi Ánxela, é a importancia que temos que dar realmente os peóns ou os veciños sobre os visitantes. Eso falábamos outro día, e os vehículos principalmente, que era o que se recalcaba.
Bueno, pois traballemos aí, vale, vostedes consideran que non se pelea co plan de tráfico, non hai problema, o sea, nós podemos apoiar ese plan de tráfico, pero sí que consideramos que a base, é dicir, cando un quere facer unha casa, ten que ter os planos e empezar a construíla. Realmente creo que se necesita o plan de mobilidade para ter claro a donde queremos ir. Ou al menos era o que vostedes pedían nos últimos plenos en non sei cuántos meses atrás. Vamos a proceder á votación. Sí? Vamos a ver, eu entendo que non lle guste esta moción e que intente desviar todo ao PEMUS. Isto non fala do PEMUS. Vostede dixo que non entende, que non lle entra na cabeza que non se fale do PEMUS falando deste problema. Unha idea súa propia, pero que hai 17 personas que sí dicen que, por un lado, está o PEMUS e, por outro lado, a urxencia de actuar nos problemas de tráfico na parroquia de Io como lugar singular e no resto do municipio. Ese é o primeiro. Deixemos o PEMUS ao lado. Ese é o primeiro. Vostede introduciu, pero vostede aproveitou a situación e agarrouse o PEMUS e olvidouse do resto da moción. A moción é que hai un problema grave nos verán en Cangas e no Io co tema do tráfico e vostede esquivou ese debate. É dicirlle, aquí estamos para buscar solución, ano tras ano pedimos esa demanda, non se fai nada, é o único que pedimos, que se faga algo. Que se faga algo. E vostede dice, é que un PEMUS, hai que facer un plano, pero a veces os planos empezan polos tollados e xa son malos os planos de partida. Así que seamos prudentes co que decimos. Tanto esquivamos o tema, ben, que onte houve unha reunión da Asociación de Veciños de Donón, da Comunidade de Montes do Io, ben, da xente de tráfico, pola situación, porque Donón sufre o problema do tráfico, incluso antes do verán. Entón, se está facendo aí xa, comezando desde aí, ese plan de tráfico e esa necesidade. Ben? Eso foi o moito que se está esquivando ese tema por parte deste goberno local. Vamos a proceder á votación da moción do Partido Popular. Votos en contra? Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Sí, coa engádega que xa foi aprobada. 16 votos a favor. Mira que somos 20. Podemos volver a votar? Sí. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Sí? 17. 17 votos a favor. Expediente 265/2022, moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a recuperación do espacio de Ogea. Turno de palabra. Ben, levamos anos debatindo sobre que facer nas naves de Ogea. Aprobamos todo tipo de iniciativas, dende facer un concurso de ideas para os diferentes usos do espazo, ata as últimas mocións aprobadas nas que falábamos de revertir dunha vez por todas estas naves dende Costas ao Concello e, por suposto, arranxar a nave de Córdoba antes de que caia de todo. Sempre falamos e seguimos sen ter noticias dos pasos dados para obter que este espacio cunha titularidade municipal, xa que parece que sempre estamos á espera de que Costas de pasos e os pasos temos que darnos. Entre tanto, xa non é que siga todo igual, senón que cada vez está peor. Os aparcadoiros habilitados para tal fin están, cun paisaxe lunar. Sorprendentemente, a semana pasada se fixo un recheo de baches. Pero o que dá servizo á plaza e os comerciantes do mercadillo, ese é unha escombreira. Hai restos da tala do picudo, iso que era tan nocivo e tan perxudicial está aí.
Hai restos de Perpiñán, bueno, está o Perpiaño das Naves, efectivamente. Hai restos do adoquinado que se retirou das rúas de Cangas. Están os sacos da poda, que non entendemos que fan aí, pero están os sacos da poda. Hai todo tipo de vasoira, todo tipo. E por ter temos tamén un par de caravanas, que agora xa non están, da xente que tiña as atraccións nos Xardíns do Señal, que estaban aí vivindo durante, bueno, case un mes. Sen habilitar, por suposto, este espazo. Entendemos que as aguas maiores e menores destes vehículos ían po mesmo espazo ou po mar. Non sabemos que peor. Por todo isto, por como temos o espazo OGEA, presentamos as seguintes propostas de acordo. A primeira, o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a tomar dunha vez por todas todos os acordos precisos para lograr a desafección por parte da Dirección Xeral de Costas o tramo que se estende dende a Praza das Pontes ata a Praza de Abastos. Segundo punto, o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a que, mentres tanto, elabore un proxecto de acondicionamento destes espazos utilizados como aparcadoiros, sempre coa autorización pertinente de Costas, e que se faga un mantenemento dos mesmos, eliminando a escombrera actual e recuperando un espazo natural fronte ao mar. De momento, nada máis. Bueno, o BNG mete unha emenda de sustitución. Digo, porque así xa todo o mundo sabría se debatimos, porque antes me despistei, foi que me quedara debaixo, pero bueno, así defendedes e eles nos dicen se aceptan ou non, e así xa defendemos a moción completa como quedaría. Ben, bueno, pois efectivamente o BNG presenta unha emenda de sustitución, pero o punto número 2, non o 1, porque entendemos que existe xa un acordo plenario, non? Porque aí falase do punto número 2, elaborar un proxecto de acondicionamento destes espazos utilizados, non? Pero existe un acordo plenario de sacar un concurso de ideas. Entón, por iso iba a nosa emenda de sustitución, que o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a cumprir o acordo de sacar un concurso de ideas para o acondicionamento do espacio do GEA, coa autorización de Costas se antes non se materializa a desafectación, e que se faga un mantemento do mesmo eliminando a escombrera actual. O sea, o texto prácticamente o mesmo, só que queremos facer efectivo ese acordo plenario, que xa vai tempo que se acordou, e que se saque ese concurso de ideas para o acondicionamento do espacio do GEA, porque falar dun proxecto de acondicionamento sin ter en conta que xa temos unha moción aprobada con anterioridade non ten sentido, ao noso entender. Por lo tanto, pedimos esa sustitución dese punto número 2. O 1 quedaría exactamente igual, porque efectivamente entendemos que hai que desafectar a zona. Partido Popular? Sí, acepto a sustitución do punto número 2, porque son consciente de que existe ese acordo plenario e non hai problema en aceptalo. Moi ben, pois procedemos o turno avante. Ben, dentro do noso grupo, pouco que decir sobre esta moción. A sensación a realidade é que unha e outra vez estamos traendo os mesmos asuntos ao pleno. De feito, a propia modificación que fai o BNG é precisamente por eso, porque xa existen acordos plenarios anteriores tratando este mesmo asunto. A propia moción, os términos que utiliza de unha vez por todas, quero dicir, é que unha e outra vez os mesmos asuntos, hasta parece que os grupos traen as mocións, non sei se por cubrir ese número de mocións que temos por grupo ou non sei do que se trata, pero bueno, nada que decir, o noso voto será unha abstención neste caso. Ben, coincidimos plenamente no que o deterioro do espacio do GEA é cada día que pasa maior. Ademais, estamos de acordo, creo que de todos os grupos da corporación, de aí que se acadara ese acordo de sacar ese concurso de ideas. O que sí é certo tamén é que a imaxe que damos é lamentable. Os baches, que agora se taparon un pouco, pero eran insufribles, non podía pasar ni un vehículo. E ese espazo, concretamente, do que facía referencia a concelleira, é un espazo onde se garda, teóricamente, se gardaba o estructurante para poder levar os puntos de repartir, os puntos de compostaxe,
comunitario, pero que a máis do estruturante hai todo tipo de lixo. Agora mesmo que esas naves xa non teñen, entre comillas, a concesión de costas, claro, xa non a teñen, aí todavía está tirado todo o material que formaba parte desas paredes desas naves, esas lousas enormes de pedra, todo iso habría que retiralo para acondicionar ese espazo e facer unha limpeza a fondo desa zona. Fíxose varias veces, pero, bueno, sempre acaba acumulándose todo porque en algún sitio depositan, algúns traballadores teñen algún sitio donde depositar as cousas, pero hai que limpalo e cuidalo. E se aínda por riba se utiliza como aparcadoiro tanto para as traballadoras da praza como as traballadoras do mercado municipal, cando hai os venres e os martes, que teña un mínimo de acondicionamento e limpeza. Aparte de ser unha visión para todo aquel veciño que non é agradable. É dicir, pasar por aí non é agradable. O que é necesario canto antes é que se limpa a zona e efectivamente sacar inmediatamente a concurso, ou ese concurso de ideas para de traballar e saber de canto estamos falando e de que queremos facer nesa zona. Eso é do que deberíamos estar falando xa, non de limpalo e acondicionalo. Turno de palabra para o PSOE. Bueno, eu creo que isto é unha repetición máis das mesmas xogadas. Eu o que entendo que aquí, cando foi do verano, pasou o que pasou, había un compadreo con costas que vamos, entramos, a las 9 llamamos desde aquí, a las 10 menos cuarto teníamos una reunión, traemos el papel, no traemos, y ahora no hay quien vaya a costas a buscar e a intentar arreglar o papel dada esa afectación. Nadie se move, pero nadie. Pois se seguimos esperando que o papel aparezca por obra de magia, me parece que está ben no queixón primeiro que está guardado, nada máis. Bueno, vamos a contar un pouco en que situación estamos actualmente, ben? Bueno, poden solicitar o acceso a 2 dos expedientes, eu creo que en concreto, bueno, creo que está metido todo nun único expediente, e os comentamos. Por un lado, está o tema da desafectación, que como xa lle comentamos a vez anterior que truxo isto a pleno, se tiveron diferentes reunións tanto coa directora xeral como o xefe provincial de Costas, que a segunda reunión coa directora xeral era xusto o día 12 deste mes e colleu COVID e se tivo que suspender esa reunión. Ben, segundo, os propios técnicos do Concello, e unha vez localizado, tal como se explicou na pleno anterior, a catalogación deses bens, deses edificacións, bueno, non é unha catalogación feita por este Concello, por ese motivo, eso se lle dá traslado a Costa, se levantan informes técnicos da situación das dúas edificacións, eso por un lado. Por outro lado, se consigue a autorización de Costas para actuar na zona esta da Escombreira, ben, coa indicación, en todo caso, de que o que é a pedra se ten que guardar porque sería a pedra originaria e necesaria, en todo caso, para a rehabilitación das 3 naves, tal e cual marca, en este caso, patrimonio, ben, e actualmente pendentes da autorización de patrimonio para poder leválo a cabo. E máis, justamente, Patrimonio manda o 27 de xaneiro, que foi onte, un documento desa zona concreta, recomendado polos nosos técnicos esa petición de autorización por patrimonio dese espacio e se nos volve a solicitar outra memoria e outros informes e outro plano. Bueno, temos 10 días, se aportará, isto está en outro expediente, xa que reitero, de Costas sí que temos a autorización de actuar nese espacio, ben, incluso da retirada do propio cierre que se atopa aí, ben, pero, bueno, como vostedes saben, esas naves están catalogadas, ten que ser patrimonio que nos dea tamén o último visto bo para poder actuar nesa zona. Ben, turno de palabra para o Partido Popular. Ben, creo que Patrimonio non autorizou o Concello a que iso fora unha escombrera nin un vertedoiro. Patrimonio non autorizou o Concello a que permitise a pernocta da xente
que aí habitualmente o fai. E o Concello non ten ningún problema en ter aí unha escombrera, non ten ningún problema en ter aí xente vivindo. O Concello ten problema en limpar. E para limpar, para facer algo, a prol, o Concello ten que pedir 20.000 permisos. Todos pertinentes, me parece ben. Pero non os tiñan cando usaron iso como vertedoiro municipal. Así que, home, non me extraña que Costas les permita limpar. Debería exixilo. O raro é que non nos multe por telo como o temos. Pero que, ademais de todo iso, simplemente, se tuvésemos amor propio, non tiñamos iso aí. Estamos falando dun espazo que está fronte ao mar. Estamos falando de que estamos contaminando. É necesario, claro que é necesario. Esta moción ven aquí porque creo que un 80% dos comerciantes da praza que eu visito asiduamente me fixeron a mesma petición. Que, por favor, actuásemos aí. Que é unha vergoña. A mesma vergoña que sentimos todos os que vivimos neste pobo. A mesma. E me parece que, dende logo, é ter a cara moi dura decir que non temos permiso para limpar. É o noso deber limpar. É o noso deber quitar o lixo. Explíqueme vostede se ten permiso para ter os restos das palmeiras do Picudo. Creo que non. Permiso para ter restos de coche con asientos aí tirados. Creo que non. Creo que non hai permiso para nada deso. Esa catalogación que vostede di de patrimonio é a primeira noticia que temos, pero, bueno, tenemos que crela. O certo é que vostedes falan a cotío das súas reunións con Costas do Estado. Bueno, o señor Abalo debe ter pase VIP ali. E nós, o único que sabemos é o que sae na prensa e o que vostedes din. Pero realmente non temos ningún documento que constate nada disto. Temos as súas palabras, nada máis. Entón, nos dá a sensación de que case todo o que tocan vostedes dous languidece nos diferentes despachos. Languidece. Vostedes o único que sacan adiante son as adjudicacións de estudos de cada cousa que se lles ocurre. Vale? O único que aquí crece neste Concello é o gasto corrente. Todo o demais decrece. Nos estamos fartos de oír falar desas reunións fantasmas co xefe do Servicio de Costas do Estado. Nos queremos ver os resultados das mesmas, pero queremos ver con documentos, non con verbas. A ver se dunha vez por todas son capaces de tramitar algo. Seguramente teníamos que esperar a que se mude o goberno, porque con este, de momento, feitos ningún. Nos creemos que o GEA, que ten que ser dunha vez por todas municipal. E por eso pedimos un proxecto de acondicionamento con futuro, que o inclúa a todos os colectivos, a mocidade, todas as necesidades que temos en Cangas. Non o queremos usar de escombrera, por eso ven aquí esta moción, porque é o que nos piden os comerciantes de Cangas. Todos eles ven este espazo, todos nós pasamos por aí. E sí, nos parece que a moción é necesaria. Nos parece que en Cangas presentar 3 mocións que o nos ocupo non é por presentalas. Creo que sobran os problemas en Cangas. Poderíamos presentar 10 en cada pleno. Somos repetitivos con isto? Pois sí, nos parece un espazo que hai que recuperar xa. E nos parece unha verdadeira vergoña que usemos de escombrera e que sea un basureiro. E damos voz a todos os comerciantes de Cangas. Nada máis. Turno para Avante, para o BNG, para PSOE, para ACE. Vou intervir fundamentalmente por alusións, porque evidentemente que a moción non era necesario é máis que evidente, pero contradicíndome un pouco, sí que é necesario para ese mitin permanente, e sobre todo unha persona que aspira a medrar en política, que viña aquí con moi boas intencións, que o importante era o consenso, poñerse de acordo para sacar Cangas adiante, pero ao final o máximo que aspira é a ser unha Cayetana Álvarez de Toledo de la vida. E encima unha indocumentada. O sea, que a Xunta ten catalogado eses bens e dice que é a primeira noticia que tiene. Por favor, un pouquiño de rigor e de criterio cando se fala. Se non ten nin idea, pois, efectivamente, nos pode pasar a todos, pero polo menos non sea tan soberbia, tan altaneira con estes asuntos cando non se dominan, vale? Entón, eu creo que
é eso, está todo por facer, podíamos repetir 20 cousas, pero que curioso, o seu partido que gobernou aquí moitos anos non resolveu ningún dos problemas que di, nin plan de tráfico, nin o GEA, nin nada, vale? E indo ao GEA. Sí, habrá moitas persoas disconformes de como se está utilizando ese espacio, eu tamén o concordo, pero tamén é chamativo como está esos vernes e a xente lle parece moi ben que se este utilizando ese para ese fin, porque o mellor é necesario, pero o mellor tamén podríase eso mellor matizar, vale? Por lo tanto, a desafectación, que sería a cuestión fundamental, e sobre todo a cesión gratuita dese espazo ao Concello, é o que hai que xestionar. Eu non teño ningún pase vi na Dirección Xeral da Costa do Mar, nin outro ministerio, nin falta que me fai, vale? O que teñen que funcionar os organismos públicos, sexan estatales ou autonómicos, que tamén podíamos falar moito de como funciona o seu goberno autonómico e a falla de respeto brutal que ten con Cangas, pois, efectivamente, se esa desafectación que leva anos, efectivamente, nos podría levar a un escenario estupendo, pero por algo será que está frenada. Que ocorre? Que non imos ser nós que lle botamos leña ese lume. Por qué? Porque se estamos en conversas coa Dirección Xeral, e como explicou moi ben a alcaldesa, por unha razón que vostedes ao mellor non comprenden, pero que se chama COVID, e que se suspende unha reunión, en principio, é que nos respetemos os compromisos de intentar solucionar ese problema pola vía da negociación, do diálogo. E se houve algún contacto. Igual que, efectivamente, se pode mellorar a xestión, sí, estou de acordo, que iso hai que sanealo, é unha obviedade. E empezamos, por exemplo, por pedir o que non fai Costas, o que non fai a Xunta, facelo nós. Temos autorización para retirar a pedra, por algo hai que empezar, digo eu, vale? E o técnico municipal advertiu, con moi boa lógica, que ao ser bens catalogados necesariamente necesitan esa autorización. E acaba de corroborar a señora alcaldesa que, dando cumprimento á tramitación municipal, contestan que hai que aportar unha documentación para pechar esa xestión. Vale? Por lo tanto, eu creo que, como diría o señor presidente de Gobierno, señor Sánchez, arrimen ustedes el hombro e déixense de rollos que se lle nota tanto o plumeiro de puro mitineo preelectoral que se é descarado o tema, nada máis. Turno de palabra para o Partido Popular. Cálmese, señora Valo, que lle vai dar algo. Reláxese vostede o sexto e o discurso. Cantos anos leva vostede aquí? Cantos anos estivo gobernando? Pode vostede sacar un caderno e amosarnos cantos feitos consumados fixo vostede por Cangas. O certo é que sería moitos titulares e cero aportacións ao pobo de Cangas. O que pasa, bueno, eu non o interrumpín. Ten vostede unha costume moi fea, sempre me interrumpe. Eu xa sei que o poño nervioso, pero tranquilo. Non quero ser eu quen faga que non durma. Vostede fala de documentos, de patrimonio. No, eu nos coñezo e como nos coñezo non podo falar deles. Amóseos. Habrá vostede un expediente en xestiona con todas as xestións que están facendo e que teñamos acceso todos. Iso é así de sinxelo. Eu non quero que vostede me veña aquí a contar un relatorio de todo o que fai porque me aburre enormemente. Fai vostede que perda a fe na política, de verdade. Eu quero ver o que fai. Non quero que mo conte. Así que habrá un expediente en xestiona, aporte toda a documentación e entonces, si teño que felicitalo, tamén o farei. Pero non mentras non vesa os documentos, señora Valo. A min as súas verbas non me sirven de nada porque a experiencia me di que se quedan sempre no aire e, ademais, non aportan nada. Son máis nocivas que beneficiosas, vale? A miña avoa decía que cando pos o raposo a coidar as galiñas, pois queda sen nada. Entende, señora Valo? Así que vostede a min, con palabrería e con todo o pasado que ten e todo ese relatorio, repito, non me aporta nada. Esta moción fala dun espazo que estamos usando como vertedoiro, vale? E de recuperalo e de limpalo. É do que fala a moción. Nada máis. Non fai falta abrir o expediente que está aberto. Pode solicitar o acceso ao mesmo, cando desexe. Vamos a pasar. Señora Portas, vamos a proceder a está o votación. expediente aberto a todos os grupos?
E está toda a documentación... Os expedientes se abre cos técnicos oportunos e os grupos Pois solicitan entón, o acceso aos mesmos. Cando eu falo, escóiteme, que pedín que se nos dese acceso a todos os grupos o expediente, vale? Sabe como é o decreto que se asinou? Teñen que solicitar por rexistro, non hai problema ningún, que o soliciten, lle estou dicindo. Vamos a proceder á votación. Votos en contra? Sí. Menuda guasa. A ver, estamos para votar. O pon? Desde o mes de julio hasta ahora pedindo acceso a máis de 20 expedientes e na máis que me deu a un. A ver, vamos, señor... O acceso ás facturas do pabellón do Gatañal estou esperando. A ver, señor González, señor González, e que lle estou chamando señor González? Bueno, sí. pero que me respete en darme acceso a documentación, escoíteme, a ver, pero me quere escoitar? A ver, primeiro, sabe vostede perfecta mellor que ninguén, porque se pasea por este Concello e entra e sale, ainda incluso con máis liberdade que a presente, ven que alguén lle fai o escrito e a documentación. Eso é secretaría. Non hai ningún impedimento para que a vostede lle dean acceso aos expedientes. Entón, se desde xuño non se lle dá acceso a un expediente, pregunta en secretaría por... Pero que lle estou dicindo que pasa por secretaría, señor González. E eu estou, non sei se vostede non o sabe. Sabe que o sabe. Sabe o que o sabe. Hombre, a ver, digo eu. Hombre, non, pero soltar unha mentira que non é real... que se mande unha mentura que non é verdad, pois non, que o solicite, faltaría máis. Bueno, vamos a proceder á votación da moción. Ben, votos en contra? Perdón. Vamos a proceder á votación da moción. Votos en contra? Sí, coa emenda... Bueno, eles aceptaron a engádega coa sustitución. Votos en contra da moción? Abstencións? Votos a favor? Podemos volver a pedir que levante. Aprobada con 14 votos a favor. Expediente 267, moción do Grupo Municipal do BNG sobre o Peixón de Cangas. Turno de palabra para o BNG. Sí. Iba a resumilo, pero vou dar lectura á exposición de motivos porque a xente que está no público ou nas súas casas mirando en streaming esta retransmisión, pois non se enteran moitas veces das exposicións de motivos que presentamos nas mocións e son bastante clarificadoras do que estamos a tratar. Vamos a ver, neste mandato os incumprimentos reiterados dos acordos plenarios e os acordos asinados entre grupos é un feito incuestionable. Os incumprimentos están presentes no primeiro día do mandato, logo dun acordo de investidura para a alcaldía que ninguén do equipo de goberno, formado polo Grupo Municipal de ACSOE, tivo interese en cumprir. Continuaron logo da nova investidura nos acordos puntuais para desatascar asuntos cruciais para a veciñanza e seguen co actual grupo de goberno deixando pasar o tempo con reunións e anuncios en prensa cara á galería e accións encamiñadas a disfrazar a incapacidade de negligencia ou premeditación dos actos poñendo en cuestión a democracia e o traballo político que debería ser sempre polo interese xeral e na defensa da veciñanza. O Grupo Municipal do BNG de Cangas, sendo crítico con estas desconsideracións dos actores que formaban parte dos dous grupos que conformaron o goberno no 2019 e os que continúan a día de hoxe, ten demostrado a altura de miras poñendo a cidadanía canguesa no centro das nosas accións para sacar adiante propostas e asuntos beneficiosos para Cangas e o conxunto da súa veciñanza. Logo de intentar desatascar asuntos relevantes e mesmo manter o diálogo e disposición sempre, continuamos a ver que os intereses partidistas, a ineficacia e a falta de proxecto político para Cangas e a premeditación das actuacións con vistas a futuras convocatorias electorais, tanto por parte do actual goberno como con outros grupos de oposición, son lastres que se arrastran e impiden o avance futuro do noso Concello.
Dende o 27 de novembro do 2019, cando o anterior concelleiro de Urbanismo do PSOE, o señor Fandiño, organizou unha reunión con colectivos, técnicos e grupos políticos para expoñer os obxectivos e as liñas xerais do borrador do PSOE, nada máis sabemos deste documento tan importante para o noso concello. O concelleiro renunciou á concellería e marchou para un posto de traballo en Madrid, deixando a área de urbanismo unha das máis importantes nas mans doutro concelleiro do seu grupo, o señor González, sen información nin súa nin do alcalde de entón, nin a veciñanza, nin os grupos políticos da oposición sobre en que momento se atopaba o documento e que pasos tiña previsto dar para avanzar. Presentáronse propostas en prensa para modificacións puntuais das normas, asinouse un acordo para traballar e consensuar o borrador e continuar coa tramitación contando coa participación veciñal e o Consello Sectorial de Urbanismo e avanzar cara a aprobación deste importante documento, pero nin o concelleiro responsable da área cando se asinou o acordo do PSOE nin os actuais membros do Goberno de ACE cumpriron e o do borrador do PSOE seguimos sen saber nada, nin reunións, nin consenso, nin diálogo, nin interese por parte de ningún grupo a falar deste tema. Nos traballos presentados polo equipo redactor do PEMUS o pasado xoves 13, dos que falaremos polo miúdo no seu momento, as preguntas do BNG quedou claro que tampouco se mantivo reunións co equipo redactor do PSOE para consensuar cara a súa incorporación neste documento urbanístico básico para o noso concello. Esta inacción do equipo de goberno e os anteriores responsables deixan o futuro urbanístico do noso concello nunha grave situación polos problemas urbanísticos que o paso do tempo e o crecemento de Cangas, entre outros factores, non poden resolver as actuais normas urbanísticas de 1994. Polo exposto, presentamos os seguintes acordos. O Pleno da Corporación insta ao Goberno de Cangas a presentar no prazo máximo de 15 días un cronograma de traballo con reunións entre responsables políticos, equipo redactor, técnicos do Departamento de Urbanismo e grupos da oposición polo PSOE de Cangas. O Pleno da Corporación insta ao Goberno de Cangas a convocatoria do Consello Sectorial de Urbanismo, ou figura que o sustitúa, no prazo máximo de 2 meses. E o Pleno da Corporación insta ao Goberno de Cangas a poñer en contacto e coordinar os traballos do PEMUS co equipo redactor do PSOE para conseguir un documento traballado e consensuado cos obxectivos do Plan Xeral de Ordenación Municipal antes da súa presentación pública e da próxima reunión da Mesa de Mobilidade. Por que dou lectura a esta moción, a exposición de motivos que todos tivestes ocasión de ler? Porque hai moita xente que esquece toda a cronoloxía que leva este documento. E para nós é básica. É básico que se asinara un acordo e que non se cumprira. É básico que non teñamos noticias de en que momento está, de como está, se está parado, non poder falar co equipo redactor, non saber se vai adiante. Lemos, creo que foi, non sei se foi onte ou hoxe, ahora non lembro, na prensa, o anuncio de que próximamente íbamos ter unha asuntanza co equipo redactor. Alégrome que a nosa moción polo menos propicie que haxa esa asuntanza que se poida ir avanzando. Pero as cousas están aí, está todo parado. Esperemos que esa reunión que anunciou, grazas a esta moción, se leva adiante, pero que non quede nunha asuntanza como a que foi o 27 de novembro de 2019, nunha simple asuntanza que non continuou. É un documento demasiado importante e sabemos que moitos grupos de persoas lle teñen medo a sacar este documento adiante. Pero é que, se non avanzamos, vamos a ter unha parálisis en Cangas enorme, porque o crecemento do noso concello xa non permite que se siga actuando coas normas do 94. Deberíamos todas e todos reflexionar e creo que é moi importante seguir avanzando cara a consecución de consensuar este documento que non vai contentar a todo o mundo, sabémolo, non nos vai contentar a todas e todos, nin a veciñanza, nin os grupos, pero temos que chegar ao maior consenso posible e sacalo adiante canto antes, senón imos quedar sempre coas normas do 94 e xa estamos no 2022. Nada máis. Turno de palabra para Avante. Ben, boas noites de novo. Si ben dende o noso grupo sí que estamos de acordo coas propostas de acordo que se establecen nesta moción, de facer incluso coincidir ambos documentos, que era algo que reflexionábamos entre todos os grupos nesa presentación do PEMUS, de que debería de haber certa conexión entre o PSOE, o Plan Xeral e o PEMUS. Sí que ao mesmo tempo resulta moi curioso que sea precisamente o BNG que entraia esta moción ao pleno. Eu creo que tamén o mellor a necesidade de Giralde de ter que ler esa exposición de motivos é un pouco para defenderse tamén
pois foron justamente este punto era un dos compromisos que levaban cando asinaron o ano pasado un documento para sacar adiante o Plan Concellos co goberno actual. En todo caso, o que decía, estamos de acordo coa proposta que se trae e coa necesidade de avanzar neste senso, do mesmo xeito que eu tamén quixera plantexar a pregunta polo segundo punto, porque se fala do Consello Sectorial de Urbanismo, saber se o mellor sería necesario xa a día de hoxe o mellor ter que partir de cero e crear un novo organismo ou de que maneira, porque creo que no punto de acordo creo que se fala de Consello Sectorial de Urbanismo ou figura que o sustitúa. Entonces, bueno, saber en que punto está ese Consello Sectorial, se realmente é necesario partir de cero ou non, como se podría continuar. Polo de agora, nada máis. Turno palabra para o PSOE. Pois, unha vez máis. O PSOE colleu urbanismo no ano 2019. O plan general ven do 2015 ao 2019 cun borrador que deixa aí o señor do plan general, unha maioría absoluta e nadie piso nada. Meteron-no aí no despacho de urbanismo do consellal correspondiente e non hubo la valentía de traerlo al pleno e aprobarlo inicialmente. Non se sabe por qué, porque total tiñan 11 conselleiros. Non lle facía falta ni os do PP, ni os do PSOE, ni os do outro, ni os de máis alá. Partimos desa base. Despois, ven o 19, un goberno de 8, e todo o mundo co cronograma que hai que aprobar o plan general. Cando o conselleiro do PSOE di que tuvo unhas reunións con certas asociacións dunha parroquia e non lle gustan as áreas de reparto e o que hai en ese plan general, pois dice que o concejal correspondiente vai a estudiar o que hai. Pois aquí, fuego. Ya se monta la Juana. Bueno, pues sigamos. Cambia el tercio. Sacan del gobierno al PSOE, vuelve otra vez el superconcejal a ser concejal de urbanismo. Primera jugada, primer cronograma. A los 15 días de coger las riendas de urbanismo, aparece un escrito en los grupos municipales instando a todos los grupos municipales a ponerse a trabajar con el plan general. Esta es la forma de actuar de ciertos personajes. Seguimos, continuamos. Ahora, BNG, cronograma del plan general. Y a día de hoy, el señor superconcejal ya está todo arreglado con la empresa y por lo tanto ya tenemos plan general. No hace falta nada que discutir. No vamos a entrar en votación porque isto pareceme máis do mismo e pareceme unha verdadeira tomadura de pelo. Nada máis. Turno de palabra de ACE. A verdade é que me costa traballo intervir porque eu pensei que o antroide era finais de fevereiro, principios de marzo, vale? Entonces, pero bueno, vamos a ser serios, ou intentar selo. Un carnaval será usted. Mire, señora, estou intervindo eu, cando queras estar, se te das por aludida, será por algo. Eu non te citei a ti, nin a ninguna outra persona, vale? Bueno, sí. Mira, non vou entrar en chorraditas, vamos a ser, se se falta o respeto, logo hai que ter esas consecuencias, vale? Sí, estou moi tranquilo, igual que estuve tranquilo cando eu respostei ao Partido Popular, vale? Entonces, nese sentido, eu tamén teño discrepancias que a exposición de motivos que fai o BNG. En as propostas de acordo matizarei algunha cuestión, pero me quedo coa parte positiva das cousas, non co negativo. A ver, se vimos a decir os chestecitos como se estuviéramos na discoteca, te lo compro, pero tamén que a xente se descurva de vir aquí dicir boberías por debaixo da mesa. Vamos a ser un pouco rigurosos, vale? Para non dicir cousas máis grosas, vale? Entonces, a mí me parece que o positivo é retomar estes traballos. Tal como se dixo, de feito, hubo un compromiso, creo recordar en abril do 21, para retomalo, e, efectivamente,
lamentablemente non se cumpliu ese compromiso. Eu tamén son crítico e autocrítico con esa situación e hai que retomala. E xa desde antes da moción, xa desde o Departamento de Urbanismo, se dirixiron escritos á empresa, que nos contestou, o cal nese sentido, perfecto, volvo a repetir, parece importante, vale? Xa entrando no tema fundamental, xa que se fixe un relatorio respecto da anterior, a situación entre 2015 e 2019 non foi sinxela. Houbo que, efectivamente, houve unha renuncia do equipo redactor que naquele momento estaba tramitando o tema e houve que partir de cero. Calquera que sepa algo de urbanismo ponse en evidencia que iso é moi complicado sacar naquela mesma fase todo un traballo. Inda así, eu agradezo o traballo que fixo a Asamblea por Unanimidade e o BNG xunto con ACE naquele momento, porque deu pé a que se pudera contar cun borrador. Borrador que si se meteu nun caixón a partir de aí. E non quero, con este sentido, facer sangue, pero evidentemente foi o que ocurriu. E neste momento, en que situación estamos? Pois que, efectivamente, houve un encontro co redactor xefe e coa responsable do Departamento de Urbanismo. Vanse facer unhas propostas que se van a facer a chegar, como se dixo públicamente, aos grupos municipais. O contido dese programa de traballo vai se desenvolver durante o mes de febreiro. Creemos que é fundamental a participación de todos os grupos e, en función do punto de partida que se poda restablecer a partir dese momento, pois concordo coas intervencións que houve xa, no sentido de que é un documento esencial para Cangas e que non podemos renunciar a él. De momento, nada máis. Turno de palabra para o Partido Popular. Sí, boas tardes. Sobre a exposición de motivos desta moción, donde se lembran os incumplimentos reiterados do Goberno coas mocións aprobadas sobre o PSOE, os incumplimentos dos acordos particulares entre o Goberno e BNG reiterados e incumplidos, e co BNG rendido a este Goberno, os acordos e da mención serían os correctos, senón levamos case 25 anos tramitando un PSOE, que dice así de rápido, 25 anos. Serían tamén os correctos se non leváramos 3 equipos redactores deste documento, e serían tamén correctos se non leváramos gastado case 1 millón de euros nesta tramitación, e de aí moito máis. Eu creo que deberíamos, todos os grupos que forman e formaron parte destes distintos gobernos e os que forman e formaron parte da oposición durante estes 25 anos, un traballo de reflexión e autocrítica, porque Cangas non ten ese PSOE. O triste, visto, hai xente que non cambiará, polo que continuaremos así. Nada máis. Turno de palabra para o BNG. Sí, hai un par de cousas que me gustaría aclarar. Nomeaba, por exemplo, creo, a portavoz de Avance, que era curioso de que fora Giraldez, BNG, que entrusera esta moción logo dese acordo. Precisamente por ese acordo e por ese incumprimento é polo que traemos esa moción. Porque podemos ser moi críticos co incumprimento deses acordos que se asinaron por parte dos actores que asinaron no seu momento. E por iso é que traemos esta moción. Porque o BNG non se rende a ninguén, señor Soliño. Non se rende a ningún goberno. O BNG ten criterio propio. E o que pon por encima dos intereses partidistas e das loitas de cara a unhas futuras, non sei, gananzas como que pretende o Partido Popular para as futuras eleccións, pon primeiro por enriba de toda a veciñanza de Cangas e os intereses da veciñanza de Cangas. E se hai que chegar a acordos, inda sabendo que se poden incumprir e que poderían ser incumpridos, para desatascar asuntos como foi o Plan Concellos, facémolo. E se temos que traer aquí este tema dicindo, bueno, pois engañóusenos, pero que queremos seguir. Nos queremos avanzar, nos queremos falar, nos queremos dialogar e queremos consensuar. Pero parece ser que non todos os partidos políticos están dispostos a sentarse a consensuar. Parece, porque podes facer 50.000 críticas, podes estar dicindo o mal que está facendo un outro, o que pasou no pasado, ou os tres, e poderíamos estar botándonos pelotas
de que pasou cando vostedes tiñan un plan xeral nas mans, que pasou cando o presentaron, que tipo de plan, por que a xente saiu á rúa. Poderíamos estar saltando todas estas cousas sobre o pasado e seguiríamos estancados nas normas urbanísticas do 94. Que é o que estamos a facer. E poderán criticarnos todo o que queiran. Nos dá igual, xa estamos acostumados ás súas críticas e a de outros partidos políticos. Encántanlles. Parece que o BNG ten que ser a forza que hai que derrubar, igual que o Xurado fixo coas tansugueiras. Pero non. Nos vamos a traballar e que o que queremos é avanzar. Na exposición de motivos relatei o que aconteceu para nós. Incumprimentos reiterados. Non creo, e así o fixo tamén saber, o membro do goberno que dixéramos ningunha mentira do que aconteceu nestes tempos. Relatamos o que pasou. Pero tamén o que queremos é avanzar e traballar cara a consensuar ese documento. Que vai levar tempo, que vai levar traballo, pero que se non poñemos da nosa parte cada un de nós, é que é imposible. Se o único que facemos é criticar, sair en prensa dicindo que non me gusta o documento porque hai unhas áreas, ou porque hai unhas estradas mal colocadas, ou porque hai unhas áreas... Se o único que facemos é sair facendo iso, nunca se vai aprobar ese documento. Nunca. O que hai que poñerse é a traballar, sentarse, consensuar e dialogar. E espero que todo o mundo que está aquí sentado teña esa capacidade de consenso e de diálogo. Espero que o demostren, porque falamos todos de piquito, pero despois, a hora de demostrarlo, non se fai. Reiterámonos no que solicitamos, que se presente no prazo máximo de 15 días un cronograma, non creo que sexa tan difícil presentar un cronograma, tárdase pouco en relatar un cronograma, de traballo con reunións entre os responsables políticos, equipo redactor, técnicos do Departamento de Urbanismo e os grupos de oposición polo Pesón de Cangas. Queremos a convocatoria do Consello Sectorial de Urbanismo, que preguntaban se estaba... Non está activo o Consello Sectorial de Urbanismo, por iso nunca se reuniu o Consello Sectorial de Urbanismo, porque había dificultades a hora de súa creación. Pero pode haber unha figura similar, como pode ser unha mesa de urbanismo, como se fai, igual que se fixo a mesa de mobilidade. Podería ser unha figura similar. Xa non lo ten dito moitas veces a técnica do Departamento de Urbanismo. Bueno, pois traballemos niso. O que se pretende é un documento o máis consensuado posible e a maior participación dos asentes que forman parte deste Concello. E, por suposto, xa que se está redactando o traballo do PEMUS, é imprescindible que se poña en contacto co equipo redactor do PESON. Iso é básico e coincidimos todas e todos. Pois, podan criticar o BNG todo o que queiran por a súa forma de actuar, pero somos responsables, temos altura de miras e, dende logo, temos moita máis capacidade de diálogo que moitas forzas políticas. Nada máis. Turno de palabra para Avante. Turno de palabra para o PSOE. Turno de palabra para ACE. Turno de palabra para o PP. O que son os veciños están cansos, eu creo que xa non creen xa na palabra do que o Pesón de Cangas. No 2020 pedín que todos os grupos que reflexionáramos e un pouco de autocrítica para poder consensuar o que é ese Pesón transparente, participativo, por todos os grupos e máis veciños. E todo segue igual, todo segue igual. Dentro do Partido Popular e de Cangas queremos feitos de traballo, de avance, e non vamos a entrar en escenas, nin de fotos, nin de moción estériles, nin titulares. E, señora Giraldez, eu non falei, nin falo, do que fixeron uns e outros. Aquí neste pleno, eu non fixen. Ni lo bueno, ni lo malo que era el documento. Eu creo que non o dixen. O que sí é certo, e como modus operandi do que o bloque, no que por un lado intenta parecer ser oposición, e a realidade é que son a Consellería de Exteriores deste goberno, e son cómplices e colaboradores necesarios para a desfeita e abandono do Concello de Cangas. Esta é a realidade. Son cómplices e colaboradores necesarios. Nada máis. Turno de palabra para o BNG. Ben, señor Soliño, cando me referín a vostede, referíme a súa frase de rendidos a este goberno. Non me referín a todo o resto, vale? O resto iba para outros. Eso de cómplices, estaremos todos e todas implicados. Todos e todas. Porque vostedes teñen a posibilidade de presentar unha moción de censura se teñen os votos suficientes. Pois se non os teñen, estarán igual que a nós. Estarán exactamente igual que a nós, na oposición. Polo tanto,
cómplices seríamos todas e todos, en ese caso. Pero que o BNG é responsable. E o que vostedes queiren, esa frase famosa que non lembro cal dos seus dirixentes dicía de canto peor, millor para outros, millor para un, non sei que, lembran? Eso é o que pretende o Partido Popular. Para nós non nos vale. Canto peor se vai Cangas, peor lle vai a cidadanía de Cangas. E nós o que pretendemos é ir mellorando. Si podemos, no que este nas nosas mans. Evidentemente estamos na oposición. Non podemos facer máis que lembrarlle ao goberno os seus incumprimentos. Eso é a nosa función agora mesmo na oposición. Non estamos gobernando nós, nin están gobernando vostedes. Se queren gobernar e teñen os votos suficientes, pois presenten a moción. Non teño nada máis que decir. Consensuar é difícil, bastante difícil, ben? Pero aquí se ten un concepto sempre moi equivocado. E é que aquí simplemente se trata de que si un di subo, o resto di baixo. Si tú dis para diante, outro para atrás. Creo que falta moito barrio sésamo. Me dá sensación a educación. E recordo, ben, que aquí en esta casa, e suscribo totalmente as palabras do BNG, o sinto, que pensemos en ese sentido, pero que non existirá un pexón se non hai acordo, non existirá un PEMUS se non hai acordo. É dicir, necesitamos consensuar, participar e formar parte. Non é simplemente decir no se os outros din que sí e decir sí se o resto di que no. Porque a única persoas as que estamos dañando con este tipo de política é a veciñanza de Cangas, exclusivamente a veciñanza de Cangas. O pexón se pide para a veciñanza de Cangas, o plan de mobilidade se pide para a veciñanza de Cangas. Calquer tipo de moción afecta a veciñanza de Cangas. Entón, entre todos deberíamos intentar aportar, achegar, dar as nosas propostas. E iso non significa facer unha mala oposición. Non significa eso, significa intentar construir e dentro do proxecto que ten cada partido poder facer valer o seu proxecto aínda que non estean gobernando. Eso é o que eu entendo como política. O sinto moito, xa se ve que é bastante diferente o que vostedes opinan. Vamos a proceder á votación da moción. Vamos a proceder á votación da moción. No, pero é por aclarar, porque non dicen o que estaba dicindo. No, eu non me metín na moción, estou explicando un pouco a definición, o noso punto do goberno, simplemente por a alegación, nada máis. Vamos a proceder á votación. Votos en contra da moción. Votos en contra da moción. Abstencións. Votos a favor. 6 votos a favor, aprobada. Pasamos ao punto 9 do día, expediente 273/2022, moción do Grupo Municipal do BNG sobre a sanidade e atención primaria na área de Vigo. Turno de palabra para o BNG. Boas noites. A moción que presentamos, a partir da última decisión tomada pola Xunta na área de Vigo, de deixar reducida a asistencia da atención primaria a casos COVID e de urxencias en 14 centros de saúde. A primeira reflexión que quería facer era, por se ao mellor hai alguén que me pode contestar, quen valora que hai unha urxencia, que é unha urxencia e que non é unha urxencia. Se é ao paciente que dice, bueno, pois doime no peito, vou a esperar, non sei se é urxente, se é a máquina que dá citas, se é administrativo. Gustaríame que primeiro a Xunta definira un pouco ese tema. Para non ler todo, que é bastante longo, está claro que tamén teño que decir que é unha moción tipo, que ustedes tanto cuestionan, pero bueno, é unha moción tipo da área de Vigo, porque estamos 14 concellos afectados, desto en concreto, pero despois hai moitísimas outras cousas que está afectada toda a atención primaria e toda a sanidade pública galega, non? A atención primaria está exausta tras anos de facer de trincheira do sistema sanitario. A atención primaria está basada na proximidade, na accesibilidade, na relación dirixida directa de profesionais e doentes. E a continuidade da asistencia está en risco. Esta situación non é imprevista.
nin achacable á sexta onda da pandemia, senón que é a consecuencia das políticas sanitarias que o PP, con Núñez Feixóo ao frente, leva 12 anos aplicando. A pandemia o que fixo foi aflorar este tema. No ano 2019, xa os profesionais da atención primaria da área de Vigo estaban reclamando concentracións semanais nas portas dos centros de saúde unha mellora da asistencia sanitaria. E máis, en ese momento dimitiran a maioría dos coordinadores dos centros de saúde da área sanitaria de Vigo, que excepcionalmente, vamos, non foi ni un tercio que se mantuvo no cargo. A degradación progresiva da atención primaria, as consecuencias de decisións políticas que se tomaron basándose no desmantelamento da sanidade pública de 12 anos de recortes do orzamento. Temos moitos cupos sin cubrir. Dos 400 médicos que remataron o MIR de familia comunitaria dos últimos 5 anos, só a mitade está en atención primaria. E cada ano baixa a porcentaxe que optan, e ademais que optan por outros traballos, tanto na privada, noutras comunidades autónomas ou de outra cousa, porque o trato que se lle está dando aos médicos nos contratos e aos enfermeiros son escandalosos. Eu podo poñer de exemplo que hai enfermeiras eventuais que estánlle facendo contratos de días, que non quero dicir unha palabra malsonante, que é como lle chaman a eses contratos, e resulta que ahora van a facerlle contratos de 3 meses a xubilados. Os xubilados, tanto médicos como enfermeiras, están mandando a xubilados por o CUBI en contratos de 3 meses, cousa que non lle fan a xente que está aí esperando por unha estabilidade mínima e non ter que marchar para outros sitios. Con todo isto, bueno, mellor poñome a ler os puntos de acordo, que son bastante potentes. Empezo. Instar a Xunta de Galicia a rectificar de inmediato a decisión de extinxir a actividade asistencial e deixala reducida a casos COVID e de urxencias en 14 centros de saúde da área sanitaria de Vigo. Navia, Nicolás Peña, Beiramar, Cascovello, Matamao, Rosal, A Guarda, Oia, O Porriño, Pontareas, Tomiño, Teis e Moaña, no horario de tarde. E poñer en marcha todas as medidas para garantir a atención sanitaria en canto a precisen a todas as persoas adscritas a estes centros de saúde. Cambiar o actual modelo fracasado de atención primaria por un baseado en equipos multidisciplinares de profesionais en número suficiente e con estabilidade laboral para poder atender en condicións as demandas da poboación. Para acadar este obxectivo, instas a tomar as seguintes medidas. Aumentar o orzamento destinado á atención primaria ata chegar ao 25%. Realizar no plazo máximo de 6 meses un plan de ordenación de recursos humanos que permita coñecer a situación real do cadro de persoal, establecer ratios axeitados para ofrecer unha calidade asistencial digna, rematar coa precariedade na contratación e convocar a totalidade das plazas vacantes, rematar coa política de precariedade, explotación, a contratación e posta en marcha dun plan de retorno e captación de profesionales, ofertando contratos dignos e estáveis para evitar que sigan marchando profesionais ben cara privado ou estranxeiro. Incorporar a carteira de servicios de atención primaria novas categorías imprescindibles para prestar unha atención integral e descolapsar as listas de espera, persoal de psicoloxía e farmacia clínica, terapeutas ocupacionais, logopedas, traballadores sociais, podólogos e nutricionistas, etc. Poñer en funcionamento as carteiras de servicio de cada categoría profesional que recoñezan o seu mapa de competencias e poidan traballar con autonomía e os doentes poidan pedir cita directamente. Contratar a todos os profesionais precisas para garantir a atención sin demoras ás persoas que precisan porse en contacto con centros de saúde, tanto presencial como telefónicamente. Facilitar o acceso a probas diagnósticas directamente. Modificación do decreto que regula as áreas sanitarias e os distritos sanitarios para crear unha estrutura de xestión da atención primaria con capacidade de decisión orzamentaria e de recursos humanos. Aprobar medidas que garantan a presencia e estabilidade de profesionais nas plazas de difícil cobertura. Elaboración dun catálogo no que se definan e cuantifiquen estas plazas. Determinación do proceso de cobertura. Medidas que recoñezan a labor dos profesionais nestas plazas, incentivos económicos, máis valor e a servicios prestados. Turno de palabra para Avante. Ben, logo da presentación da moción,
Nós, tendo o noso grupo, sí que é certo que podemos ter certa sensibilidade co tema, sobre todo pola situación na que se está a vivir e o tema da atención primaria e demais. Agora teño que decir tamén que non todo vale. Non todo vale. Os puntos de acordo hai que lelos con moito detenimento e pensamos que a propia Lourdes nos comentaba, non, que era unha moción tipo, non sei quen foi a persoa que redactou esa moción ou de onde sae a moción, pero sí que é certo que hai que ter un pouco máis de rigor e máis de criterio ou falar de cousas, sobre todo se son cousas que non se dominan. Falo principalmente, e por poñer un exemplo, vou a ser moi breve, é o último punto da moción. Eu creo que o que se está defendendo é un sistema de selección o mellor por méritos ou de excelencia, se lle quere chamar así. Falamos de contratacións, medidas que recoñezan a labor dos profesionais en base a incentivos económicos, máis valor por servicios prestados. Quero dicir, o sistema de selección de persoal ten que primar os principios de igualdade, méritos e capacidade. Quero dicir, é un sistema de selección que ben dado, e eu creo... Aprobar medidas que garantan a presencia e a estabilidade de profesionais nas prazas de difícil cobertura. Letra A. Elaboración dun catálogo no que se definan e cuantifiquen esas prazas. Letra B. Determinación do proceso de cobertura. Letra C. Medidas que recoñezan a labor dos profesionais nestas prazas. Incentivos económicos máis valor a servicios prestados. Creo que sí que... E hai outros puntos, non vou entrar noutros puntos agora. Sí, despois, se queres, me contestas. Nada máis, eu creo que hai que prestar máis atención ao mellor a hora de redactar as mocións. Creo que podería estar redactada noutros términos, sin máis. E o noso voto vai a ser unha abstención, sin máis. Turno de palabra para o PSOE. Pois nós tamén nos vamos a abster porque nós entendemos que este tipo de mocións traen ciertas confusións e co tema sensible da sanidade eu creo que hai que andar coas cousas moi justiñas e as cousas claras. Non se pode mezclar ciertas cousas nunha mesma moción. O mellor, se ven a moción por outro lado, pois vendría mellor sin tantos puntos, de acordo, ou outra fórmula, pero así nós vamos a absternos. Bueno, aínda que si ben é certo que os puntos de acordo son longos e tal vez dubidosos, sí que existe un problema serio que vivimos diariamente todos e todas, que é a situación, o desmantelamento claro de atención primaria. Non solamente a situación asistencial en atención primaria e a dos profesionais na situación nas que se atopan, que eso, dunha forma directa, nos afecta a todos os pacientes e que últimamente, nos últimos meses, podemos estar percibindo ou vivindo neste Concello e no Concello do lado debido á situación do recorte en atención primaria, co cual nós sí que apoiaremos esta moción. Creemos realmente que é máis importante o fondo do que se quere buscar nesta moción. Temos un problema moi serio de desmantelamento na atención primaria, temos un problema moi serio nos recursos que se están a poñer a disposición da veciñanza e temos que recordar que a atención primaria é o primer contacto que temos, é a que nos pode determinar, e eses recursos que nos pode determinar se vivimos ou non, e o único que queremos decir desde ACE é que al menos se nos dé a oportunidade. Polo cual, nos apoiaremos esta moción porque o máis importante neste caso é que é obvio e evidente o desmantelamento, é obvio e evidente o cansancio dos profesionais en atención primaria e que seguir demorando esta situación o único que vai facer non é mellorar a situación actual, senón todo o contrario, co cual creemos que se teñen que empezar a implementar medidas. Non somos nós que teñamos que determinar cales, pero sí que é evidente que o que se está facendo hasta agora non está dando solución e sí que nos afecta directamente á veciñanza de Cangas todos os días. Turno de palabra para o PP.
Sí, moi boas noites a todas e a todos. Evidentemente que a atención primaria é mellorable e estou convencido, creo que aí coincidimos todos, que hai bastante que mellorar, pero tamén digo que estou convencido que se vai a mellorar. Mire, podíase aplicar a este tema o que dicía a señora Giraldez cando falaba de canto peor, mellor. Bueno, aplíquense isto, señores do BNG, aplíquenlo tamén a vostedes, canto peor, mellor. Vostedes, no seu momento, tuveron a educación como bandeira e ora pretenden a sanidade amparado, evidentemente, nos problemas que existen, que eu non os nego. Mire, nós non vamos a apoiar, se o dicimos con claridade, esta moción, en primeiro lugar, porque non é certo que se di. E non é certo, primeiro, foron os propios profesionales da área sanitaria de Vigo os que pediron eso de que só se atenderan porque estábamos no pico das urxencias, da atención por eses casos do COVID e tamén por ese incremento de urxencias e se prevían aínda que aumentaran máis e foron os propios profesionales de algúns centros deses 14 os que pediron que se tomara ese acordo. E tamén hai que dicilo, non era ningunha novedade, porque o estaban a facer xa noutras comunidades, as cales vostedes, pois, moitas veces, pois, poñen como exemplo, chámese País Vasco, chámese Cantabria, Extremadura, noutras comunidades, e fixérono por bastante máis dos 3 días que se fixeron en Galicia. 3 días. Por certo, en Cangas, ningún. En Cangas, ningún. O mellor na consulta da señora Lourdes, pois igual o fixeron, non o sei. Dende logo, nos que eu teño contacto directo, ningún. Por lo tanto, é mentira. O pediron os propios profesionales de algúns centros de Vigo, en concreto, o que encabezou esta petición foi o señor responsable de Teis, e así se recolle na prensa deses días. Mire, despois falan vostedes de xerencias integradas, de que, bueno, é un atraso todo eso. Bueno, pois eu lles vou a dicir que o que é un atraso, un retroceso, é o que queren vostedes. E unha vez máis, vostedes que miran cara ao País Vasco, a Cataluña, a Valencia, outras comunidades, pois en todas esas comunidades a atención primaria está integrada como fan en Galicia. E será por algo. Deberían explicar tamén porque neste caso non miran hacia esas comunidades que para vostedes son exemplo. Despois, hombre, está mal a atención primaria. E nós temos que recoñecer e hai que melloralo. E para iso hai unha serie de medidas que despois, pois nunha segunda intervención, pois exporei. Ou creo que son parte das medidas que tamén hai que dicirlo, as medidas que se poden aplicar, porque o tema dos profesionales non é fruto da casualidade, é fruto pois dunha improvisación deste goberno en Galicia, pero noutras comunidades que levan moitos anos pedindo aos gobernos centrales pois o incremento das plazas de MIR, porque esa é a realidade. E, señores do BNG, non van a ser vostedes os que van a dicir o que lle van a obligar a xente que está facendo MIR que teñen que facer máis médicos de familia, escollerán, libremente escollerán. Hubo un incremento nos últimos anos das plazas de medicina de familia e, bueno, pois aí a xente sobe, pois igual optou por outras plazas. E iso é a realidade. En todos os países civilizados, en todas as comunidades máis adiantadas en este tema, o integrar o que hai unha comunicación directa que logo non hai, pero integrar a atención especializada coa atención primaria. Mire, está mal a atención primaria, pero lles vou a dar un dato, que non é de ningún organismo do Partido Popular, é do barómetro sanitario publicado polo Ministerio de Sanidade no ano 2020, e dicía que recolle que a satisfacción da cidadanía galega coa atención primaria está nun 7,47 sobre un 10. 7,47. Cando a media do resto do Estado non acada nin tan siquera o 7%.
Mellorar? Sí, pero non dramatizar como se está a facer. Que hai moitas cousas que facer, por suposto, e nós estamos nese camiño. Falan vostedes do tema... Sí, vou rematando, sabes? Sí, falan vostedes dos orzamentos, como se aí se recortaran recortes, iso cala, recortes, pero que foi o que se recortou? A ver, expliquen, podolle explicar en orzamentos. Mire, vostedes apelan sempre ao famoso goberno cando vostedes tuveron decisión tamén na sanidade, que formaban parte daquel goberno. Bueno, pois dicir que en casi máis de 100 millóns de euros en relación ao que se gasta en relación ao último ano do goberno bipartito. Superior, mire, 440 millóns por 500, sí, acabo xa. En definitiva, piden vostedes que se aplique o 25% para, cando se está a aplicar, neste momento, nos orzamentos do ano 2022, o 30%. Que curioso, verdad? Que curioso. E, bueno, podía dar a relación de profesionales os que había e os que hai neste momento. En definitiva, a atención primaria hai que mellorala, por suposto, pero entendo eu que esta é unha moción como outras que pretenden que sexa unha arma política e estou convencido, ademais, que a intención... Mire, cando un goberno gasta o 40% do seu orzamento na sanidade, creo que algo lle debe importar a sanidade. De momento nada máis e despois nunha segunda intervención, pois, exporei outros motivos. Turno de palabra para o BNG. Bueno, primeiro, quería decirlle avante que debería de ler un pouquiño mellor, ou mellor é que non nos explicamos ben o que nos entendeu ben. Os incentivos non son para coller plaza. Os incentivos é que hai plazas que son moi complicadas de cubrir, por exemplo, as tardes, por exemplo, a guarda, por poñerte un exemplo así que se me ocurre. Entón, o que non é dicir, douche unha plaza e regalocha, pero sí que a xente que vai aí, pois é como cando antes a xente iba a Canarias e dabanlle máis puntos, non? Entón, facer que teñan uns incentivos, pois eso, a nivel de puntuación para coller a plaza ou a nivel de económico, porque teñen o mellor que desplazarse ou porque... Incentivos hai que darlle, porque se non hai plazas, como en este momento hai tanto déficit de cubrir plazas, pois hai plazas que son incubribles. Entón, a cousa vai por aí, non é que se lle regale nada a nadie, nin que son os mecanismos paralelos, é como eu entendo. Despois, eso sabe para o señor Sotelo, porque, bueno, vai a media hora de mentiras que estuvo dicindo, porque, primeiro, chamoume mentireira por decir que en Cangas que non estaba afectado por eso, é mentira, porque a todos os profesionais non mo inventei eu, e podo sacar do correo electrónico, mandáronos unha circular dicindo que só os atendían urxencias e COVID. E non me diga usted a min que iso non é verdad, porque se queres enseño do correo electrónico que seguramente tamén lle chegou a usted. As profesionales de Cangas chegou no seu correo electrónico da área sanitaria de Vigo, da Xerencia, dicindo que só os atendían urxencias e casos COVID. E non diga que non é verdad, porque eu sou mentireira, pero usted máis. Despois, nós non temos a sanidade como bandeira, temos a sanidade como bandeira, como ensino e como todo. Pero eu podolle decir que aquí en Cangas hai unha plataforma de sanidade que non ten nada que ver co BNG. En Moaña hai unha plataforma de sanidade que non ten que ver... Hai movilizacións en toda Galicia, en a área sur, moitísimo máis, porque a área de Vigo, por si non o sabe, é a que peor funciona de todas. E máis, cando acaban os MIR a residencia, marchan para outras áreas que teñen mellores condicións que na área sanitaria de Vigo. Por si non o sabe. E hai centos de persoas que se están mobilizando en este momento. En toda Galicia, en a área sanitaria de Vigo, máis. Claro que é a nosa bandeira. Nos estamos coa xente. Nos estamos aquí para defender os ciudadanos e para apoialos en todo o que nos necesite. Tamén quero decirlle que os obxectivos que ustedes poden ter a nivel político e ideolóxico, por suposto que non son os mesmos que temos nós.
Eso teño clarísimo. E a min non me veña con exemplos de outras comunidades, non me veña con exemplos de Estados Unidos, porque para min non é eso. Non o nombrou, pero vamos, fala de outros países. Entón, digo, será Estados Unidos, que é unha maravilla. Entón, nós temos un interésanos un modelo que, o mellor, non é o mesmo que interesa a usted, pero é o noso modelo. Despois, tamén teño que decir que eu, no 2008, estaba traballando en Cangas. En ese momento, podolle decir que estaba gobernando o bipartito. E non levaba a sanidade, o Bloque. Non estou defendendo un tema que levara o Bloque. Levaba o PSOE. E, aínda así, teño que reconocer que naquel momento aumentaron polo menos 2 enfermeras. Unha pola mañán e outra pola tarde. Coa promesa de que en sucesivos anos iban a aumentarse as que faltaban. Pero claro, llegou el comandante e mandou a pagar. A partir de aí, xa non é só que sigan faltando unha enfermera pola mañán e outra pola tarde, sino que aquí non se cubra a nadie, aquí eu non conozo ningún residente que acabara o ano pasado, non hai 2 anos, que viñera por aquí a facer ninguna sustitución. E onde están eses residentes? Onde os mandaron? Pois a buscarse a vida, porque con ustedes non se buscan a vida. Non poden vivir, non poden conciliar a súa vida, non poden organizar o seu futuro. Pero, bueno, menos mal que están os jubilados aí para darle unha paguita, complementar a pensión e facerlles vos contratos. Por agora, nada máis. Turno de palabra para Avante. Ben, eu quixera reiterar que, a moción pola nosa banda sí que foi lida, Lourdes, varias veces, repito, e de verdade que está chea de inexactitudes, incorreccións e afirmacións moi cuestionables. Entonces, eu creo que os datos a hora de redactar unha moción hai que ser moi claros, e máis nun asunto como o da sanidade. Temos un problema serio, pero non vale calquer proposta tampouco. Iso hai que telo en conta tamén. E eu por eso reitero e defendo que creo que a moción debería de ser revisada. Por iso o noso voto vai a ser unha abstención. Turno de palabra para o PSOE. Eu só quería dicir que antes lo dicen que eu sei, nos entendemos que hai problemas serios na atención primaria, pero solamente non só no Concello de Cangas, sino no resto dos concellos da área. Por lo tanto, esperemos que se solucionen a mellor brevedade posible. Turno de palabra para o Partido Popular. Ben, só faltou falar daquel mantra de... Mire, eu non lle chamei mentireiro. Podía chamarlo, porque o que di aquí, o que firman aquí, son mentiras. Mentiras. Mire, en Cangas, eu creo que se atendeu a todo o mundo. Só se atendeu, vostede só atendeu de urgencias e COVID. Unha cousa é un escrito e outra é o que se fixo. En Cangas se atendeu a todo o mundo. Ben, o que eu dicía antes, faltoulle falar do mantra da privatización. Eu podía dar os datos de cando vostedes fixeron goberno con outras forzas políticas, do que fixeron, que incrementaron en 4 anos o 40 e tantos % do que se dedicaba ao que se dedicou no ano 2009. Entre outros, aquel maldito convenio que vostedes repelían con Povisa. Entre outros, ese. Bueno, eu podía falar das reformas que están en marcha, e insisto, e volvo a dicilo, a atención primaria, claro que necesita unha reflexión profunda, porque creo, sinceramente eu digo que non tocou aínda a fondo. Hai unha falta de profesionales, pero como non os vayan a buscar a Cuba ou a Venezuela, pois non creo que aquí existan. E entre outras cousas, bueno, porque a xente lícitamente ese mantra tamén de que están en Portugal moitos, mira, iso deberon ser outros tempos, porque neste momento, por sorte, pois hai uns cuantos que levan tempo, iso sí é certo, e ao mellor, pois, bueno, teñen
implantada a súa vida en determinadas zonas e por moitos cartos que lle den non é unha cuestión só de cartos. Bueno, en definitiva, hai unha serie de actuacións que iniciaron cun proceso de análisis, de reforma, que se necesita o modelo de atención primaria, que era un modelo, bueno, pois que viña funcionando ben durante moitos tempos, pero hai unha serie de cousas que cambiaron. A demografía, o envellecemento da población, tamén no clínico cun aumento das patologías, das pluripatoloxías, como se podría chamar, da cronicidade, é dicir, tamén nos recursos humanos, con esa escaseza que todos denunciamos de persoal, tamén especialista, e tamén no eido da medicina de familia. Por iso, creo que se están implantando unha serie de medidas que xa veremos o que dar. Aprobaron un plan galego para a atención primaria 2019-2021 unha serie de máis de 200 medidas. Algúnas delas están implantadas, outras, pois, o certo é que non deu tempo. Hai un documento estratégico, hai un consello técnico de atención primaria onde están os profesionais, hai unha serie de medidas, en definitiva, que se tomaron, que o goberno da Xunta de Galicia tomou, algunhas con máis éxito que outras, e que, pero iso non nos entendemos nós que non nos permite ou non nos tan alegremente dicir que isto é unha ruína. Gracias a Dios e sobre a implicación de todos os profesionales, se está librando, creo que con honra, unha situación difícil, gracias a ese esforzo, e, dende logo, vir neste momento con mocións deste tipo basadas, insisto, en feitos que non son realidade, porque pediron ese atención só das urgencias, remato xa, as urgencias e os casos de atención ao COVID. Foron os propios profesionales que o pediron, e se non repase a hemeroteca, dicir, vir con eso para aproveitarse desa coyuntura para facer unha bandeira política, pois non nos parece razoable nestes momentos e vamos a votar en contra. Turno de peche para o BNG. Bueno, eu podo reconocer que hai profesionales que son moi sacrificados. Eu coñezo xente que traballa máis tempo do que lle corresponde porque dalle pena non atender a todo o mundo, pero oficialmente a xerencia das áreas sanitarias de Vigo ordenou solo COVID e urxencias. Que despois a voluntade dos profesionais haberá de todo e a voluntade dos profesionais é outra cousa, pero de entrada a xerencia foi o que ordenou. Cando foi o bipartito, que só gobernaron 4 anos, e xa lle digo que ni siquiera levaba o BNG, a cousa que podía presumir, pero que non foi certo, non levaba o BNG a Consellería de Sanidade, podelle dicir que non se puderon naquele momento desfacer de Povisa, porque era imposible, porque deixaba sin asistencia moita xente. Pero sí que cando organizaron e cando se preparou para facer o Hospital Álvaro Cunqueiro, sí que se contaban con 700 camas máis que serían as que tería Povisa, para non depender de Povisa. Pero claro, volvemos ao mismo. Chegou Feijóo, empeñou o Cunqueiro en cómodos plazos, e aí xa non hubo, xa retiraron camas, porque non iban a deixar a un amigo tan colaborador e participativo e capitalista como era Povisa, pois sin esas 700 camitas que lle facía moita falta. Entón, a mí non me veña con historias, porque aquel goberno sí que desfixo unhas privatizacións que fixeron vostedes anteriormente, que foi as fundacións, que era unha xestión privada, o sea, o Sergas montoulle en público, con cartos públicos, uns chiringuitos para que os xestionaran privadamente. Eran as fundacións, hospitales, fundacións. Todos esos hospitales, fundacións, todos se fixeron públicos, de novo, con xestión pública. A donación, por si a xente non o sabe,
o da donación de sangre, eso era público. E fixeron no privado cando volveron vostedes. E agora é unha fundación, é unha xestión privada con medios públicos, para que ganen uns cuantos, e para que se mercadee coa sangre que dona a xente. Eso que o sepa, que se mercadea, porque antes era público, e ti tiñas un familiar que iban a facer unha intervención e podías ir a donar para ese familiar. E se non lle valía para ese familiar, quedaba ali e poñíanllo de outro. E agora, eso xa non o podes facer. Por iso, a veces, hai falta de sangre, porque non se repón o que se saca, porque é unha fundación lucrativa. Mire, cada un ten a súa maneira de mirar. Vostede ten a súa maneira de... Claro que falo da privada, claro que dice que aumentou o orzamento, estaría che boa. Se en todos estes anos, en 12 anos, non subira un... Canto subiu o IPC? Como está dai 12 anos agora? Canto ganaba vostede fai 12 anos e canto gana agora? O normal é que suba algo, pero en proporción ao que é o IPC, baixou moitísimo a inversión. Todo o que hai de sanidade non é para a sanidade pública, é para os concertos multimillonarios que teñen con Povisa e con outras privadas. Non, hombre. Simplemente dicir que vostedes... Ele remata. El xa se rematou. Por favor, procedamos. A mí non me vai a gustar o que digas ti e vou a ter que rebatilo tamén. Así que, ahora te aguanto. Procedamos a votación, por favor, senón... Por favor. Bueno, veña, votos en contra. Votos en contra. 8. Votos abstencións. Votos a favor. Con 8 votos en contra non se aproba. 5 abstencións e 7 votos a favor. Actividade de control da acción de conta das resolucións da alcaldía dictadas entre o 13 de decembro de 2021 e o 21 de xaneiro de 2022. E o punto C do día son rogos e preguntas. Vamos por grupos, por favor, todas xuntas, sí? A da acción de conta non se pode levar a cabo porque non... Tedes que perdonar, pensamos que se me decían en Secretaría que se accedió ao expediente, porque o anterior só fixo o secretario titular, entonces están cargadas todas as... no expediente están cargadas as resolucións. O que non fixen foi o envío, porque me decían ali que se accedía. Entonces, o próximo luns fago os envíos para que teñades acceso a todas elas. Procedemos logo ás preguntas. A pregunta é a seguinte, despois explico por que a pregunta. Están incapacitadas as e os técnicos do Concello de Cangas a elaborar informes periciais sobre obras en dominio público? Explico por que a pregunta. Aquí firmouse unha licitación por parte dun concelleiro do Goberno donde justificaba que non poden ser executadas ese informe polo personal que presta eses servicios nesta entidade local. E o xeto é un informe pericial sobre a renovación dun pavimento nun pabellón. Entonces, ante esa licitación onde dice que non poden facer os técnicos municipais porque non están capacitados nin son competentes para elo, ese informes periciais, nos atopamos cun grave problema, xa que levan feitos centos de informes para moitos expedientes no Concello de Cangas e se os seus informes non son válidos podemos estar nunha situación de legalidade moi grave. Ou se son competentes, non entendemos a que veo esta licitación de forma externa e non se elaborou por un técnico municipal. Gustaríame saber se son ou non están capacitados para facer este tipo de informes.
pódese contestar por escrito. Vamos a ver, as persoas que certifican e reaccionan a obra xa se manifestaron, vale? Independentemente que o fixeran correcta, adecuada ou inadecuadamente, iso xa se dirá en tempo e forma, vale? Pero con esa mecánica, por iso o tema causame certa gracia, é tratar de evitar un problema gravísimo que temos, vale, no pabillón, máis alá de cuestións meramente retóricas e formais, como plantea vostede. Sí, interrumpe. Digo... Son competentes os técnicos municipais para facer informes periciais? Por favor, contéstelle por escrito, lo agradecemos, porque xa levamos un pleno longo hoy día e así... Si aquí aprobamos unha moción donde se instaba o goberno municipal, bueno, entre outras, pero esa foi unha delas, ao turno nocturno da policía. Nos gustaría saber como está ese tema, ou se está en marcha, se non está, creemos que non está, evidentemente, e se siguen negociando a voluntariedade dos asentes, negociando cos sindicatos, con quen están negociando, porque creo que desto xa transcurreu pois preto de 6 meses. Lle comento que o interventor, se reincorporou justamente esta semana, que justamente onte estivemos falando de todo o que supón a lei de temporalidade e tamén o turno de noite policial, ben, e vamos ver que medidas se les nos poñen como ferramenta, porque sinceramente vamos ter máis problemas que non solamente o turno nocturno, por desgracia, co tema da entrada en vigor se se aproba o martes da reforma laboral e da lei de temporalidade. Entón, nestes días, co comité, todos os días estamos metidos en esa sesión continua e vamos ver poderlle dar resposta nos días seguintes. Non son técnica, é unha cuestión tamén política, que aquí o que decidimos é políticamente de que se instaurara ese turno. Se eu non estou dicindo que eu vaya en contra dunha moción, estou dicindo que existe unha lei que é superior, que se vai aprobar posiblemente o martes e que en este momento xa está en vigor e que hai que dar cumplimento. En base a eso, temos a case 200 traballadores neste Concello implicados. Ben? Pero sí que en tempos e en prazos nos obriga a marcar temporalidades en ese sentido. Ben, falamos na moción de Ojea que, vostedes dixeron que o señor Abalo dixo que hai un expediente e demais, e vostede foi a que me dixo que podía consultalo. Despois se les dixo, e dixo que tiña que facer un escrito, como moitos que fago e non teño acceso despois. Quería saber, e que conste en acta, si facendo o escrito vamos a ter acceso todos os grupos da oposición ao expediente de Ojea, a toda a documentación. Naves, o tema da limpeza dese recinto, porque me consta que esta mesma semana estivo un contratista que tivo primeiro unha reunión co señor Abalo, precisamente para comenzar uns traballos, ou iso foi o que me dixo. Entonces, sí me gustaría que vostedes abrixen o expediente a todos os grupos. Quero saber se vai a abrir ou se teño que pedilo por escrito e o prazo de tempo que hai dende que eu presento o escrito dese asunto, que ademais foi plenario e vostede mo autoriza. Nada máis. Ben, lles comento, os expedientes se piden por escrito, eso é tal como marco o decreto aprobado, con unha resolución que se tramita dende Secretaría unha vez comprobados as proteccións de datos e se dá acceso polo tempo que marca os informes de Secretaría. Non existe ningún problema, máis, é que non hai que abrilo. Dígolle que hai 2 expedientes, fagan a solicitude de acceso e non vai haber ningún tipo de problema que accedan a él. E tamén quero que conste en acta, porque parece que non se lle dá acceso aos expedientes. Outra cousa que teñen que recordar, que levamos 2 meses en secretario de intervención, en este momento temos un pleno, unha comisión,
desde Secretaría non hai ningún tipo de problema o acceso des expedientes. O farán, me imagino, que nas oportunidades. É dicir, simplemente se pode facer chegar o acceso aos expedientes sen ningún tipo de problema. Unha última cousa. Señora Valo, vostede sabe como me chamo, verdad? Non. Chámome María Dolores Hermelo Piñeiro. E para que o anote, si quere, cada pleno lle trae un papeliño para que o teña presente. Por favor, é a parte das preguntas. É a parte das preguntas. Alguna pregunta máis por parte do Partido Popular? Por parte de Avante? Por parte do BNG? Boas noites a todas e a todos. Teño aquí unhas cuantas preguntas. Por exemplo, a primeira relacionada coa escombreira que hai no aparcamento da rúa e coa montaña de terra que hai dentro da finca da rúa. Que pasa con todo iso? Vais a limpar alguna vez? Vais a facer algo? Non se vai a facer? Sigo coas preguntas ou me contesta de novo? Hai unha farola do novo alumbrado da Pedreira que lle deu un golpe un coche xa fai 2 meses, nos fai pouco que faltará, e sigue tumbada. Vais a arreglar alguna vez ou non se vai a arreglar? Despois, que pasa coas aguas pluviales que van ao alcantarillado e desbordan inundando as propiedades que quedan por debaixo da carretera? Que se está facendo no río na parte traseira do Colexio da Rúa, onde son propiedades privadas, e ali creo que hubo personal da Escola Taller, ou personal municipal, facendo limpezas e facendo desbroces e facendo cosas polo estilo. No plano anterior quedou usted de contestarme unha serie de preguntas por escrito e sigo esperando. Vai máis contestar alguna vez ou non? Despois, a mí me coincidiu por 2 ocasións na noite, que a noite confunde a moita xente, ver 2 actuacións da policía local deste concello que dan medo, así literalmente, medo. Entón, pregunto, quen controla a policía? Porque lle podo dicir que unha delas incluso se pasou dos límites do Concello de Cangas ao Concello de Moaña perseguindo a un coche que iba fugado e despois en Moaña conseguiron sacalo da carretera, botaron da carretera e ali montouse la de Dios es Cristo. Tumbaron o tío no chan, sacaron a forza do coche, esposaron, tiraron da carretera, bueno, las de Dios, las de Dios. En outra ocasión, vine eu de dirección Cangas, entrando en Cangas, e iba un coche, isto era a mediodía, un coche da policía local a toda hostia hacia lá, tambaleándose, casi sale da carretera, e casi leva algún por diante. Entón, eu pregunto, se son, dicía aquí o compañero, se son os hombres de Harrods ou algo por dios, non sei que son, pero non sei se será un equipo A, porque a cousa é seria. Entón, a ver que pasa con todo isto. De momento, nada máis, moitas gracias. Bueno, nas preguntas do pleno anterior resposteinas todas aquí. Pola hora que era se respostou. Igualmente podemos velo. Sí que o da escombreira do Colexio da Rúa, en ese caso sí que, bueno, aí se discuten todos a escombreira, esa é a realidade, ben? Pero, bueno, estes días estiven aí. E o tema do Cole da Rúa, na parte de atrás, que o río Saíñas, hai diferentes actuacións nos diferentes ríos, se actuou no Bouzós, por inundación, nos Saíñas exactamente igual, e con augas de Galicia, en este caso, por temas de inundacións, e sí que é certo que o Cole está facendo aí, bueno, pois quere facer aí un taller nese sentido. Sí. Hai unha parte, a outra non. A outra é municipal, pero é un proxecto da rúa. Igualmente podemos quedar e o vemos ali sin ningún tipo de problema. Bueno, e o da policía sí que lles podo dicir que preguntarei polo tema, porque claro, non vai dentro de poder coñecer eso. Bueno, eu quería preguntar se sabedes nas condicións nas que está o consultorio do IO. Porque eu pasei por ali outro día, había unha ventana aberta e tiña un aspecto tremendo. Está claro que o mellor tarda moito en volver para ali, ou o mellor ni siquiera volve, pero sea para o que sea, tiña que estar eso, aproveitar, pois, para telo un pouco decente, e se hai que facer algunha reparación de algunha tubería ou de algo,
Iso é do Concello, e iso, o mantenimento ten que ser do Concello. Entón, non sei se sabedes como está iso. Esa é a miña pregunta. Sí que é certo que eso é unha tramitación que pedimos con atención primaria, porque desde aquí sí que preguntamos se nós como titulares, digamos, que do edificio podríamos entrar e limpar, e o que se nos traslada é que como consultorio ten datos que como unha excepción, os Sergas foron os propios técnicos, neste caso, daqui, que recomendaron que existira, pois eso, un coñecemento, unha autorización en ese sentido, sobre poder volver a entrar nese espacio. Sí, é algo que incluso os colectivos do IO nos fixeron chegar. Mentíronche, porque en este momento non hai datos guardados ni siquiera no Centro de Saúde de Cangas. Todo o que era o archivo de papel está guardado e os ordenadores ali non están, o sea, que está guardado ali? Que datos pode haber? Nada. Eso está feito un desastre, está podrido todo ali dentro. Bueno, pois, seguiré pensando. Merche. Ben, un par de preguntas. Bueno, ten información a Alcaldía de Cangas de cando se van repoñer os contenedores rotos e que están repartidos por todo o Concello e cando se vai facer o mantemento dos que requiren reparación? Actualmente sabedes que casi todos os puntos de recollida teñen tanto sesa como recollida traseira os pequenos como recollida lateral os grandes. Todos os puntos teñen algún roto ou todos ou algún rotos ou como que eran reparacións, non funcionan as pedaleiras, as tapas e demais. Ou se saiu anunciada, se non me equivoco, unha partida de contedores para a mancomunidade para repartir. Ten constancia a Alcaldía da data para o reparto? Eso é unha pregunta. Se queres sigo e así rematamos rápido. Aprobouse por unanimidade no mes de setembro unha moción do BNG para a bonificación dos vehículos híbridos e eléctricos na ordenanza fiscal correspondente. Sabemos que actualmente se está a preparar o padrón de vehículos para pasar ao cobro o recibo correspondente. Nada se fixo para a modificación da ordenanza fiscal e dar cumprimento ao acordo plenario. Por que non certificou e publicou a modificación da ordenanza para dar cumprimento a este acordo? Por que se manteñen as tasas en esa modificación? Habría que traer a pleno esa modificación da ordenanza fiscal e nunca se truxo. Sin embargo, existe ese acordo plenario unánime por todos os grupos políticos. Como se está elaborando o padrón, creemos que ten que ser inmediato. Xa non va a tempo porque ten que ser para o ano que ven, pero queremos saber o por que non se cumpriu cando había prazo suficiente, por iso presentáramos a moción en setembro, para que houbera prazo suficiente para presentar a corrección e a publicación. No tema dos contenedores, é certo que chegaron onte ou anterdonte, que os estaban acumulando e, en todo caso, se van a empezar a repartir. A empresa é certo que non está facendo arreglo dos rotos en absoluto, é algo que tivemos na reunión desta mancomunidade desta semana e que os colectores os vai ir repartindo a empresa, digo, os administraron onte ou anterdonte e se van ir sustituindo cos que están completamente rotos, que son moitísimos, moitísimos, a verdade. Eso se trasladou esta semana, xa lle digo, á empresa e que acaba de chegar. E sobre o tema da ordenanza, sí que vou ver, non teño neste momento o coñecemento da paralización, digo. Estamos coa de Prallas, eso é certo, que pronto lle pasaremos un borrador, pero con esta sí que non teño coñecemento de cal é o problema. O miramos e lle traslado. Bueno, pois eu agora vou, como todo mundo fai cronogramas, eu tamén vou facer un. No mes de outubro, a finales, o balonmano de Cangas protesta que a pista do Gatañal ten problemas. Desde o Ayuntamiento atúase moi rapidamente, mándaselle un correo a Monde Ibérica o día 2, nombrando un arquitecto representante do Concello para unha reunión que se iba a celebrar o día 3 no pabellón municipal con Monde Ibérico. O día 3 chega os representantes de Monde Ibérico co señor arquitecto, o señor María Navalo e o señor presidente do balonmano. O señor de Monde Ibérico mide a humedade que hai no pabellón e dille que o problema que hai no pabellón é que non se cumple co mantenimento do pabellón, porque o pabellón ten que ter uns deshumificadores e unha calefacción.
Pero, se hai humedad e hai mes e medio que non hai gasoil no pabellón, pois triste caso como vai funcionar a pista. Bueno, pois seguimos. Os partidos, métese o gasoil ao pabellón, está todo o día a caldeira funcionando, a pista volva ao seu sitio, que é o problema que ten, e a día de hoxe xogáronse 9 partidos da Sobal e 36 partidos todos os fins de semana das categorías inferiores, non houve ningún problema na pista. Os problemas hai na pista é cando o pabellón bota un mes sin calefacción, sin deshumificador, e a madeira hincha, porque cando pasa de 40 de humedad hai que encender os deshumificadores ou a calefacción. Pero claro, os conserjes non poden saber se hai o 40 ou 50 de humedad, porque tiñan que comprar un termostato que vale 20 euros para poñer ali, para medir a humedad, e iban a comprar no mes de noviembre, o día 3, cando se foi o representante de Mondo, estamos a 27 ou 28 de enero, e ainda non se comprou o termostato. E agora ven o mellor da cuestión. Que peritaje se vai facer da pista agora se a pista xa non ten deficiencias? O problema da pista non era un problema de mal colocación do parqué, nin está mala obra, eu non son técnico. O problema da pista era a falta de mantenimiento, que hai que ter unha temperatura. E en este ayuntamiento pasan de todo, porque el señor concejal aún dice hoy que la pista es una mierda, que gasta mucho gasoil, pero para gastar 4.000 euros para pagar un peritaje que xa non fai falta, para iso hai. Pois con 4.000 euros botábanse 4 veces gasoil na caldeira do pabellón. Isto non hai máis. Vale.